Bo día, benvidas a todas e todos a esta terceira xornada de bibliotecas públicas que este ano calificamos e titulamos como a Biblioteca Social. Nada, simplemente darvos a emocionada benvida a todas e todos. E vouvos presentar a Ana Isabel Vázquez Reboredo, que é a xerente da Cidade de Cultura, que tamén vos va dar a benvida porque estamos todos moi contentos de poder celebrar estas xornadas. Ana. Bos días a todas e a todos e moitas grazas por estar hoxe nestas xornadas de bibliotecas que, como ben decía Cristina, estamos encantados de que por fin poidamos reunirnos despois de todo este tempo, sentarnos xuntos, poder intercambiar opinións, falar e olvidarnos deste, ou polo menos un pouquiño durante esta xornada, de todo este tempo que pasamos e que non foi sinxelo seguir ca vosa labor e sin embargo, fixestes e o fixestes moi ben. Estamos neste auditorio Neira Vilas, que se chama así por un home de letras, por un home das letras, que lle hubiera encantado estar hoxe aquí con todos vós nesta xornada das bibliotecas. E seguro que ninguén coma el iba a entender o porqué destas xuntanzas, a terceira xa xuntanza de bibliotecas públicas de Galicia. Para min, como directora xerente da Fundación Cidade da Cultura, é un placer ter estas xornadas aquí, tervos a todos vós, especialistas das diferentes bibliotecas públicas de Galicia, intercambiando opinións, o voso coñecemento, experiencias, falando de innovación, todo elo nunha xornada que espero sexa o máis fructífera. E encantada de que neste complexo teñamos unha das institucións sexa a Biblioteca de Galicia, a Biblioteca e Arquivo, que ademais se inauguraba un día 1 de xaneiro do ano 11 polos entonces príncipes, agora reis de España, e que non é unha institución máis aquí, senón que é a institución co seu fin e o seu obxectivo encaixa moi ben cos obxectivos da Fundación Cidade da Cultura e para nós é un orgullo que o Arquivo e a Biblioteca de Galicia estean precisamente neste complexo e precisamente orgulloso das súas actividades, destos encontros que podemos unha vez máis volver a realizar e de que siga sendo pois o motor que nos axude que as bibliotecas sexan cada vez máis inclusivas, máis innovadoras e poñer en valor sobre todo o voso traballo, o voso gran traballo, non, como especialistas de bibliotecas, porque a veces é complicado fora do traballo dos bibliotecarios apreciar toda a labor que vos facedes e desde a Fundación que queríamos pois axudar a poñer en valor o voso traballo, a axudar a que as bibliotecas sexan cada vez máis sociais e tamén poñer en valor esa parte que do voso traballo na que axudades ao coñecemento a esas persoas que acuden ás bibliotecas para aprender e que esa labor que vos facedes sexa cada vez máis recoñecida. Sen máis, darvos novamente os parabéns por esta xuntanza, que sexa de gran proveito e esperemos que haxa moitas máis xuntanzas, que volvamos a esa normalidade donde podíamos sentarnos ao lado das persoas que queríamos e poder intercambiar coñecementos sen tanta restricción. Así que, benvidos e espero seguir véndos por estas iniciativas. Gracias, Ana. Eu simplemente quero, vouvos dicir máis ou menos como se vai desenvolver esta xornada, pero antes de nada quero aproveitar tamén pa saudar a todos os compañeiros e compañeiras que nos están escoitando ao outro lado da pantalla por streaming, darlles as gracias tamén por acompañarnos, aunque seña solo do outro lado, porque como sabemos que están tamén nos sentimos o seu calor. Por certo, que estas xornadas estanse retransmitindo a través da canle de YouTube da Cidade da Cultura. Eu creo que tamén quería manifestar, eu creo que expreso o sentimento de todos e todas que estamos aquí, cando quero manifestar a inmensa alegría que todos sentimos de poder estar hoxe aquí nesta xornada, poder falar uns cos outros, simplemente cos limitacións de máscara, hixene de mans, a mínima prudencia sanitaria que é evidentemente importante. Pero é a primeira, despois da interrupción que tuvemos que facer no ano 20 destas xornadas, que xa levábamos dúas, estábamos moi satisfeitos do resultado e de poder, do resultado de coñecemento que é o obxectivo que temos, pero tamén do resultado de coñecernos entre nós, falar entre nós. e poder compartir experiencias e sensacións. Evidentemente, esta pandemia marcounos como persoas e como servicio, pero tamén marcou camiños que ata entón só estaban iniciándose, como é que a presencia do virtual e do presencial e a convicción de que son dúas vías de comunicación que xogan xuntas, que son un todo á hora de definir a personalidade de cada biblioteca. Porque en cada biblioteca conflúen múltiples lecturas, múltiples lectores, múltiples formas de ler, pero tamén deben ser axentes activos na cohesión social de cada concello, en especial no ámbito rural, tan importante para Galicia. De aí que esta edición decidiríamos centrala en mostrar o valor das bibliotecas como centro cultural, pero tamén centro social de referencia en cada comunidade. O Día da Biblioteca, que celebramos hoxe con día de retraso, celébrase desde que celébrase o 24 de outubro, desde que en 1997 o instituiu a UNESCO, co obxecto de trasladar á cidadanía a importancia da biblioteca como lugar de encontro de lectoras e lectores de todas as idades coa cultura, pero tamén como instrumento de mellora da formación e da convivencia humana. Ao longo desta mañá coñeceremos a diferentes compañeiras e compañeiros de Galicia e de outras comunidades autónomas, bibliotecarios e bibliotecarias, pero tamén de outras profesións que interactúan e deben acompañar o labor das bibliotecas, como son os xestores culturais, expertos en xerontoloxía, en participación e diversidade social. Todos e todas elas mostrarannos o seu traballo e os seus resultados. Para iso, démoslles demasiado pouco tempo, e pídolles disculpas, porque queríamos mostrar os seus proxectos, os proxectos que están funcionando, que son aplicables á maioría das nosos contextos sociais, e que están, e que nos, no, no, nos contextos sociais nos que nos movemos, e que están tendo moi bons resultados de cara á integración social a través da lectura e da cultura. Claro, pídolles desculpas a todos e todas elas, porque por este pouco tempo que teñen para mostrar o seu traballo longo tempo desenvolvido. Pero aquí queremos presentalos simplemente, queremos presentar os seus proxectos e que inicien estes proxectos o camiño entre nós. Como veredes no programa, dividimos a mañá en tres partes. Primeiro nos vai falar David Martínez Aillón da Biblioteca Solidaria. Despois, a continuación, teremos unha mesa de experiencias sobre biblioteca participativa, na que nos mostrarán as súas experiencias bibliotecas galegas fora de Galicia, que moderará a xefa de servicio do sistema de bibliotecas, Alba Paz. Sobre as 12 faremos unha pequena pausa para tomar o café. Como non sabíamos cales eran as medidas sanitarias que tiñamos que guardar e aplicar a día de hoxe, teremos un sistema de café non habitual ao que estamos acostumbrados, pero teremos, pois, unha caixa con almorzo na sala Eisman no edificio de enfrente. É unha experiencia nova, pero eu creo que vai quedar chulo. Seguiremos coa seguinte mesa de experiencias sobre a biblioteca inclusiva e integradora, a cargo de diferentes bibliotecas e da Asociación Diversidades, que moderará a xefa de sección de Coordinación Bibliotecaria, Elena Sánchez Muñoz. A todos eles, a todos os participantes, a todos os convidados que aceptastes a noso convite, que nos ibedes axudar a aprender e coñecer novas experiencias, novas formas de traballar, e os vosos resultados, dámosvos a benvida e unhas gracias con moito agarimo. A continuación, na desenvolvemento da xornada, o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, fará a entrega, como é habitual nestas xornadas, do Premio á Innovación Bibliotecaria de Galicia, que nesta convocatoria deste ano recaeu na rede de bibliotecas de Redondela, en concreto na Biblioteca Municipal Xela Arias, polo un proxecto que se chama, que elas titularon Unha biblioteca para Xelo, así como facer unha mención especial ao proxecto Viaxa coa lectura da Biblioteca de Ribadavia. A todas elas aproveito para felicitalas. Felicitacións e agradecemento que faigo extensivos a todas e todos os proxectos que vos presentastes, a todas os bibliotecarios e bibliotecarias que vos presentastes a este premio, como son as bibliotecas públicas municipais de Bande, Carballo, Porriño, Soutomayor e Verín. Bo traballo, grazas a todas e todos. A continuación, clausúrase a xornada. E, por último, queríavos comentarvos que quero darlles os parabéns. Aquí estamos todos á Biblioteca de Galicia, que nos acolle tamén hoxe, que este ano está a celebrar o seu 10º aniversario, o 10º aniversario da súa creación e da instalación neste magnífico edificio. E ao longo deste ano leva desenvolvendo diferentes actividades con distintos creadores do ámbito do libro, da lectura, da cultura, e hoxe podedes ver aquí na entrada da biblioteca a exposición no que mostra os 10 anos do seu urxente labor. É unha exposición que mostra unhas pezas simplemente simbólicas porque era imposible mostrar todo o que fixeron nestes 10 anos, nesta década. Tamén podedes ver na entrada unha exposición pequena sobre a evolución da iconografía xacobea e tamén unha exposición dos compañeros da Subdirección de Arquivos e Museos sobre a evolución da implantación do tren en Galicia. Non vos entreteño máis. Ahora o que quero é darlle a palabra a todos os convidados e convidadas que nos van a mostrar o seu labor. Moitas gracias a todos. Espero que teñades unha mañá fructífera no coñecemento e agradable nas exposicións. Gustaríavos tervos ofrecido tamén a oportunidade de compartir a comida, que é un momento que nos gusta moito, que é un momento de distensión no que falamos todas, no que comentamos distintos proxectos, pero este ano, por razóns tamén de que non sabíamos como iba a estar nas medidas de protección sanitaria, non vos podemos convidar, pero quedades convidados para o ano que vén, que espero que sí que puidemos compartir eses momentos lúdicos entre nós que tanta falta nos fai. E sin máis, nada, moitas grazas a todas e a todos. A continuación, pois xa empezamos co desenvolvemento da xornada. Grazas, Ana. Pois agora voulle pedir a David Martínez Ayllón que suba a este estrado para presentalo. Empezamos co programa da Biblioteca Solidaria. Bueno, pois, David Martínez Ayllón é graduado en Relacións Laborais e Recursos Humanos, educador social e diplomado en Relacións Laborais, é xestor técnico cultural na Biblioteca Pública do Estado de Cuenca e desde 2009 é coordinador técnico do programa de Biblioteca Solidaria que nos vai presentar hoxe. Este programa esténdese toda a rede de bibliotecas públicas de Castilla-La Mancha desde o ano 2001, co cual está máis que implantado. Entre outras responsabilidades e actividades, foi xerente da Feira do Libro, a Lectura e as Industrias Culturais de Castilla-La Mancha entre o 2008 e o 2013, é profesor de lecturas reflexivas e escritura creativa no programa 50 Plus Universidade de Maiores José Saramago da Universidade de Castilla-La Mancha desde 2015 e ademais de participar como docente e relator en numerosas actividades e foros profesionais relacionados coa acción social e voluntariado en bibliotecas públicas de xestión cultural. E aquí hoxe nos vai presentar Biblioteca Solidaria, un programa de voluntariado cultural que, como decía antes, desenvólvese en toda a rede de bibliotecas públicas de Castilla-La Mancha. E, sin máis, doulle a palabra a David. Moitas gracias, David, por estar aquí con nós. E tes todo o escenario para ti. Muy bien, muchas gracias. Gracias a vosotros por invitarme a estar hoy aquí y sobre todo por invitarme a esta tierra, que siempre es un gusto volver. Estaba comentando con las compañeras antes de... Creo que me voy a quitar la mascarilla al quedarme yo solo en el escenario. Si soy capaz, me entenderéis mejor. Bueno, decía que ya en 2003 estuve participando en unas jornadas, creo que fueron las últimas que organizaba el Ministerio, sobre voluntariado cultural aquí en Galicia. Estuvimos también en el Congreso de Bibliotecas Públicas en A Coruña y hemos estado haciendo sesiones de gestión cultural también de la mano de la Escuela de Administración Regional. Y bueno, pues es un lugar en el que estoy encantado de venir, ya sea por temas de trabajo como por temas de vacaciones con la familia, que es una tierra que nos encanta. Sin más, voy a mostrar mínimamente el programa que se lleva desarrollando durante 12 años. Me vais a perdonar que en algún momento me extienda un poquito, pero es muy difícil resumir este programa de una andadura de 12 años en tan poquito tiempo. Bueno, la comunicación finalmente le llamamos de Biblioteca Solidaria Cultura Sostenible y ahora con el desarrollo de la exposición lo vais a ir entendiendo. Bueno, para empezar diré que Biblioteca Solidaria es un programa cultural para sectores desfavorecidos y vulnerables. Lo hemos ido enfocando todas las acciones que hemos desarrollado en colectivos en situación o en riesgo de exclusión social. Nos estamos refiriendo a colectivos de personas inmigrantes, personas mayores, personas con distintas discapacidades, ya sean físicas como intelectuales, presos, personas enfermas, menores en situación o riesgo de exclusión social, jóvenes en situación de conflicto, en definitiva, todos esos colectivos que están en situación o en riesgo de exclusión social. Es un proyecto también para los no usuarios de servicios culturales. Normalmente nosotros nos basamos en una frase y es que una compañera, la directora entonces de la Biblioteca Pública del Estado en Cuenca, Begoña Marlasca, un referente en la promoción lectora en nuestro país, pues siempre decía que con frecuencia en bibliotecas somos de pescar en pecera. Normalmente captamos a usuarios que vienen habitualmente a sesiones del club de lectura, de talleres de lectura, vienen a conferencias que organizamos, ellos mismos traen a sus hijos a las sesiones de cuentacuentos, pero normalmente nos cuesta salir de ese marco, ¿no? Nos cuesta salir a alta mar, a hacer pesca de altura, ¿no? Entonces, lo que nosotros planteamos con este programa era irnos fuera de la biblioteca, salir de esos muros, que es el tercer reto que nos planteamos, para atraer a colectivos y a personas que normalmente no son usuarios de bibliotecas ni de servicios culturales. Y por otra parte es un proyecto que potencia ciudadanos solidarios. ¿Por qué? Pues porque para empezar va a tener dos ejes fundamentales. Primero, nos vamos a basar en la figura del voluntario cultural para asentar nuestras acciones de la mano y de la coordinación de profesionales de las bibliotecas. En ningún lugar, en ningún caso van a sustituir esos profesionales, pero sí van a hacer llevar la acción de la biblioteca allá donde el profesional no puede llegar. Por otra parte, tiene un componente de sensibilización muy importante a través de las distintas acciones que tenemos, también con ese objetivo, ¿no? Con el objetivo de hacer ciudadanos más solidarios, más sensibles con la realidad que nos toca vivir. Bueno, en estos 12 años, el subtítulo que pusimos a Biblioteca Solidaria es Bibliotecas para cambiar el mundo, ¿no? Nos permitimos soñar y decir, bueno, ¿por qué no cambiar el mundo desde una biblioteca? En este sentido, he querido marcar la comunicación en esos tres ejes, acciones y materiales de promoción lectora que hemos ido desarrollando en estos años para favorecer la inclusión, desarrollo de proyectos comunitarios, empoderamiento de los usuarios participantes, es decir, con los colectivos que estamos trabajando son colectivos que no están habituados a la acción cultural, social, y por tanto tenemos que darles ese valor para que sean participantes de pleno. Y en tercer lugar, ese título que ponía en la comunicación de Biblioteca Solidaria a Cultura Sostenible. En estos últimos años sabemos que desde los organismos que rigen bibliotecas, desde IFLA y UNESCO, se nos lleva insistiendo y marcando pautas en el sentido de que hinquemos el diente a la sostenibilidad, trabajemos desde bibliotecas para hacer posible la consecución de los objetivos de desarrollo sostenible marcados en la Agenda 2030. Partiendo del primer eje que indicaba, acciones y materiales de promoción lectora para la inclusión, bueno, decir que desde, comentaban ahora en mi presentación que dirigí la Feria del Libro, la lectura de las industrias culturales, entre los años 2008 y 2012, y bueno, en ese comité de esa feria inicié pues casi al tiempo que mi andadura en bibliotecas. Yo empecé en la Biblioteca Pública del Estado como técnico de actividades culturales en 2001 y en 2003 arrancábamos con esta feria. Uno de los mayores empeños que le pusimos fue a incorporar los formatos accesibles. En concreto, en el tema de lectura fácil, fuimos haciendo aprovisionamiento para la red de bibliotecas desde el principio. Y de ese modo nos constituimos en biblioteca depositaria, lo que reconoce la Asociación de Lectura Fácil como una entidad que presta materiales accesibles, principalmente materiales en formato lectura fácil, a otras entidades o a otras bibliotecas. En ese sentido, en los encuentros de lectura fácil a nivel de las asociaciones que se van estableciendo en nuestro país, siendo pioneros en Cataluña, se empiezan a hacer, pues hacia 2012, empiezan a hacerse en Barcelona, después en Madrid. En esa sesión de Madrid ya soy invitado a exponer nuestra experiencia y en el año 2014 recibimos el premio de Buenas Prácticas en Lectura Fácil. En 2015 realizaríamos el tercer encuentro de lectura fácil en Cuenca, que es la ciudad donde nace nuestro programa Biblioteca Solidaria, al margen de que prácticamente desde el principio se empieza a extender por toda la red de bibliotecas públicas de Castilla-La Mancha. En 2016 se establece la red de lectura fácil, de asociaciones de lectura fácil, en la que se van integrando otras entidades, otras asociaciones, como son la Asociación de Lectura Fácil de Cataluña, de Euskadi, de Castilla y León, de Extremadura, de Balear y de Madrid, Castilla-La Mancha, me dejaré alguna, pero básicamente son las que, de Aragón también, son las que empezamos con esa red y progresivamente se irán incorporando otras. En 2017 lanzamos un proyecto en el ámbito de la Diputación Provincial, un proyecto lanzadera, de la mano de la Asociación de Lectura Fácil de allí de Castilla-La Mancha. Nos lo aprobaron y a partir de ahí empezamos a hacer otros materiales que ahora iremos viendo. Y en 2020, bueno, en 2017 también nos aprobarían el proyecto de pasantías ciberbibliotecas. Esto nos permite entrar a conocer experiencias en otros países de Latinoamérica y es una experiencia que sin duda nos enriqueció bastante porque vamos a conocer otras formas de hacer. Al igual que en 2020, ya en plena pandemia, empezamos a desarrollar un proyecto de la mano y el apoyo de Caixa, que es una entidad, CaixaBank, la fundación, es una entidad que nos va a acompañar también en todo el proceso, apoyando nuestros proyectos y en concreto en 2020 nos apoya un proyecto que empezamos a desarrollar, ahora lo veremos también con más detalle, en plena pandemia. Ese mismo proyecto lo presentaríamos a las ayudas, la convocatoria que saca Iberbibliotecas, y también resultaría seleccionado, de forma que nos permite desarrollar en todo este año 2021 las acciones que vamos a poder ir conociendo. Bueno, en este sentido de los materiales adaptados y vamos formando con todo el bagaje que os he ido comentando, un grupo de trabajo de información en formato múltiple, de publicar materiales en formato múltiple y establecer puntos de información en ese formato múltiple. Lo que tratamos es de establecer puntos de conectividad, puntos de carga, puntos de encuentro, no solo en las bibliotecas públicas del Estado, que son siempre las que en nuestra red están mejor dotadas, sino en el medio rural. Como no podía ser de otra forma, los ciudadanos tenemos los mismos derechos, vivamos donde vivamos, pues vamos a intentar desarrollar esos puntos De información en formato múltiple, incorporando los distintos formatos que veis: braille, audiolibro, lectura fácil, formatos plurilingüe y lengua de signos. En esta aventura nos embarcamos entidades como DILE, que es la Asociación de Lectura Fácil de Extremadura, Lectio Fácil es la de Castilla-La Mancha, el Instituto de Lectura Fácil en Andalucía, la Universidad de Sevilla, Pablo Olavide, y en esos proyectos de Iberbibliotecas nos unimos también con Mais Diferencias, que son los promotores de este grupo de trabajo. Es una entidad que trabaja todo el ámbito de la inclusión desde la lectura en Brasil, en Sao Paulo, donde desarrollamos las pasantías en 2017. Y otro proyecto que se incorpora recientemente es Mírame, en Colombia. Ahora veréis también a qué se dedican, inmediatamente. Ellos se están dedicando a dar visibilidad a materiales que son necesarios para personas con discapacidad, en este caso con discapacidad visual. Se percatan que lo que las personas ciegas están demandando es tener cierta autonomía, como todos, y que cuando lleguen a comprar, sea lo que sea, a un comercio, que no tengan que ser asistidos constantemente por un dependiente o por una persona que les acompañe. Entonces están incorporando, han empezado con estos productos, en concreto con unas camisetas y con unos vasos arrugados. Los vasos arrugados que veis ahí son vasos de cerámica y lo que pretenden es llamar la atención en la industria, en el mercado, de la necesidad de incorporar estos materiales. ¿Por qué? Pues porque las etiquetas están en braille, los vasos llevan también unos puntitos que les permiten conocer de qué color es el vaso. El formato de arrugado da pie a tener un material que es ergonómico, que se adapta perfectamente a la mano y a ellos les facilita hacerlo. Y en el caso de las camisetas, llevan un, sí, en el ribete inferior, llevan un icono para saber lo mismo, la talla que tienen, el color que son, al igual que en la misma etiqueta. Vamos a incorporar también otros materiales, como son el guías de turismo. En este caso son guías que se muestran, estas las hicimos en Cuenca, muestran un parque arqueológico, es el Parque Arqueológico de Segóbriga, y son guías adaptadas al formato de lectura fácil. También en el sentido del patrimonio inmaterial, las leyendas, que en todos los sitios existen, adaptamos las leyendas populares de allí al formato lectura fácil. Recientemente, este año, con la pandemia, ideamos intercapacidades con esas entidades que podéis ver ahí, Plena Inclusión, Inciso y Avicencam. Son entidades, bueno, Plena Inclusión la conocéis, que es una entidad de carácter nacional que tiene sus distintas demarcaciones en cada una de las comunidades. Inciso se dedica a la alfabetización digital con personas mayores o personas con dificultades de aprendizaje, y Avicencam es una entidad que tutoriza a menores y les incorpora en acciones de voluntariado. Esta acción la hemos hecho en colaboración con Lectio Fácil, la Asociación de Lectura Fácil, y con el respaldo de Iberbibliotecas. Nos sirvió, perdón, nos sirvió para formar en estos tiempos de pandemia, que además no podíamos tener presencialidad desde nuestros hogares, en talleres de lectura fácil y también de adquisición de capacidades cognitivas con los colectivos con discapacidad, siempre apoyados en sus centros con el personal, con los educadores propios de las entidades. Otra de las acciones que incluimos en este sentido son los encuentros de lecturas inclusivas. Nos dimos cuenta que normalmente en todas las provincias hacían encuentros provinciales de clubes de lectura, concertaban con un escritor y ahí participaban los clubes de lectura que tenemos en las distintas bibliotecas, ya sean las públicas del Estado, sean las municipales, Pero a los que estos clubes de lectura fácil con los que nosotros estábamos trabajando, pues difícilmente se podían incorporar en esa dinámica. Entonces se nos ocurrió buscar obra adaptada en lectura fácil y dar la opción. Tampoco queríamos hacer un encuentro específico para personas con discapacidad o personas mayores o usuarios de lectura fácil. Queríamos que todos se sentasen en el mismo marco y buscamos eso, autores que tenían obra adaptada a lectura fácil. Si no eran los propios autores, porque el mayor tanto por ciento de obra adaptada que tenemos ahora mismo en el mercado son clásicos, no son autores vivos, y el año en el que comenzamos fue en el 2016, se conmemoraba la efeméride de Cervantes y de Shakespeare, y se nos ocurrió que, bueno, pues, contar con una experta en adaptaciones, en este caso había adaptado muchos materiales para niños y para jóvenes, pero era muy buena comunicadora, es muy buena comunicadora, Rosa Navarro. Navarro es profesora en la Universidad de Barcelona y además ha hecho infinidad de adaptaciones de clásicos, como digo, para niños y para estudiantes jóvenes. Entonces empezamos con ella y ahí cogimos las obras que estaban adaptadas a lectura fácil, El Quijote, La Gitanilla y Romeo y Julieta, que eran las obras de esos dos autores que teníamos en el mercado en ese momento. Así progresivamente, cada uno de los años, avanzamos con Julio Verne el siguiente año y para ello nos apoyamos en otro autor especializado en clásicos, Emilio Pascual. Emilio Pascual ha dirigido la colección de Tus Libros, que creo que a todos, bueno, hay gente joven por ahí, pero los que ya tenemos unos cuantos añitos nos suena la colección esta de Anaya. Bueno, pues él ha dirigido en tiempos esa colección. O el siguiente año, de la mano de Fernando Marías, que ha hecho bastantes adaptaciones de Drácula, Frankenstein, y lo que hicimos, le llamamos ese año al encuentro Mis Terrores Favoritos, y trabajamos sobre esas obras. El último encuentro que hicimos, antes de la pandemia, era Historias de ayer y hoy, en el que nos apoyamos en esas obras que, bueno, pues en principio estaban con autores extremeños. Ahí empezamos a hacer actividad en colaboración con Extremadura y son autores que han adaptado su obra tanto Inma Chacón de forma individual como una antología de autores extremeños, y lo hicimos al límite de las dos comunidades en la provincia de Toledo, en Talavera de la Reina. Este año ya está previsto en el Día de los Derechos Humanos, el 10 de diciembre, el hacer el siguiente encuentro, que será en Ciudad Real, y lo vamos a hacer a partir de la obra de Jordi Rey Fabra, que tiene tres obras adaptadas al formato lectura fácil. Bueno, en el segundo bloque que planteaba, el desarrollo de proyectos comunitarios, el tratar de empoderar usuarios participantes, nosotros somos tendentes a hacer acciones inter, que llamamos, ¿no? Sean acciones interculturales, acciones intergeneracionales o acciones interterritoriales, ¿no? Tratar bueno, yo creo que nos hemos equivocado en algún momento en la gestión de actividades. Normalmente tendemos a trabajar como en capillas, ¿no? Estas actividades son para mujeres, estas actividades son para mayores, estas actividades son para personas con discapacidad, estas otras son para niños, y lo que creo que es necesario es que abramos espacios comunitarios de participación en los que puedan participar la población global, pues de un territorio, o que hagamos coincidir unos colectivos con otros. En esas acciones que muestro ahí según las fotos, pues llevamos a niños a hacer dramatizaciones a residencias de mayores, o llevamos a una asociación, a una entidad de discapacidad, a un colegio para hacer una sesión de cuentos con ellos, o en esta acción que figura abajo estamos en una comunidad terapéutica que trabaja con drogodependientes y invitamos a sus familiares, a los menores, en una jornada que hicimos también abierta a entidades de mayores, a residencias de mayores. Fue un día de participación en torno a la lectura y con todos esos colectivos. Otro de los recursos que estamos incorporando para fomentar estas acciones comunitarias son exposiciones itinerantes, de la mano de distintas ONGs, de distintas administraciones. Estamos desarrollando estas exposiciones que lo que hacemos es ponerlas a disposición tanto de las bibliotecas públicas del Estado como bibliotecas municipales, como de las entidades con las que estamos trabajando, una residencia de mayores, un centro de discapacidad, un colegio, un instituto, una facultad, y a partir de ahí, itineran por todos estos centros, se rentabiliza mucho más el recurso, nos estamos apoyando en los mismos recursos de nuestro sistema, de la Junta de Comunidades de Castilla-La Mancha. Entonces utilizamos los propios vehículos de la Junta para hacer la itinerancia. De ese modo, prácticamente a un coste muy bajo podemos mantener unas actividades que siempre van sumando. A partir de una exposición se van generando un certamen de dibujo o una visita guiada o cualquier, que os voy a contar, cualquier desarrollo que tenemos en nuestras bibliotecas, ¿no? Y la última que hemos puesto en marcha, apenas hace una semana la inauguramos, Personas con Valor, es en contra del edadismo. El edadismo, para quien no lo sepa, es una de las mayores discriminaciones y menos evidente que hay en nuestra sociedad. Es por el factor de edad. Normalmente en los últimos tiempos, o desde hace ya bastantes años, ha sido muy evidente el racismo, el feminismo, esas síntomas de discriminación, esos factores de discriminación, pero es menos evidente el edadismo. Y en la pandemia se ha puesto muy de evidencia porque, si os recordamos, en la primera época de la pandemia, cuando empezó a morir tanta gente, a faltar tanta gente, se hacían comentarios así alegremente como que, bueno, sí, está muriendo gente, pero tal, son mayores, no le dábamos importancia. O en esta última fase de la pandemia, jo, estos jóvenes es que son los responsables de contagiarnos, se van de botellón y tendemos a poner etiquetas. En la exposición lo que estamos tendiendo a quitar esas etiquetas, a quitar tópicos. No todos los jóvenes son así, no todos los mayores son personas que están seniles, que están inactivas, que están... De esto va la exposición que hemos inaugurado últimamente. Hay otra, para empoderar a las personas, queremos darles un papel de relevancia. Hay una acción que llevamos haciendo ya 18 años, es el Festival Internacional de Cine Social de Castilla-La Mancha. Nosotros nos incorporamos en esa feria que realizábamos, hace ya como 12 años, una cosa así. Y en ese festival se incorpora un premio que llamamos Premio Biblioteca Solidaria. El jurado de este premio son las personas con las que estamos trabajando, desde una prisión, desde una entidad con discapacidad, desde un centro de menores tutelados. Ellos actúan como jurado, les mostramos los cortometrajes finalistas y ellos eligen el premiado de cada año. Es un festival que empezó en Torrijos, una población de Toledo, después también en Toledo capital, y con la incorporación de nuestro programa se ha extendido por esos otros municipios de Castilla-La Mancha y cada año va creciendo. Ni que decir tiene que esta labor está empoderando a las personas porque les das la importancia de decir, oye, que tú vas a decidir quién va a ser el premiado, ¿no? Y cada año se lo toman con más rigor, ellos les encanta, ¿no?, el que estar ahí. Y además con los materiales que tenemos desde el propio festival, se presentan como 1000 trabajos de todo el mundo para el Festival Internacional de Cine Social. Y de esos trabajos lo que hacemos son paquetes temáticos para que nos sirvan de material de trabajo en sesiones complementarias a talleres de lectura o a distintos proyectos que estamos haciendo con los distintos colectivos. Es decir, seleccionamos Cortometrajes que hablan de género, cortometrajes que hablan de inmigración, cortometrajes que hablan de derechos humanos, y de ese modo nos sirven como un material de primera, pues, para poder trabajar con los distintos colectivos. Os decía que nos apoyamos fundamentalmente en la figura del voluntariado. En este sentido, ha sido fundamental la incorporación de voluntarios jóvenes, voluntarios que proceden del ámbito universitario, principalmente de las facultades de Trabajo Social, Educación Social, también algunos de Humanidades y de otras especialidades que se van incorporando poco a poco. Perdón. El voluntariado en los jóvenes principalmente se incorporan porque son acciones que tienen mucho que ver con la especialidad que están estudiando, pero también porque en los primeros años de los estudios universitarios no pueden hacer prácticas hasta que no superan la mitad de los créditos que tiene el grado, no pueden empezar a hacer prácticas, pero sin embargo, con la universidad de allí, de Castilla-La Mancha, ideamos la figura del aprendizaje-servicio. Aprendizaje-servicio es una especie de voluntariado que pueden hacer los alumnos que están en primero y segundo de carrera y a partir de ahí se incorporan a apoyar acciones nuestras, ¿no? Y a partir de tercero o cuarto, cuando ya pueden hacer prácticas, pues igualmente se incorporan esas acciones y son un apoyo fundamental para nosotros. Sobre todo para llevar la biblioteca, allá donde, los profesionales de bibliotecas no podemos llegar. Hay otro factor de voluntariado que es el voluntariado inclusivo, con entidades de personas con discapacidad, con centros de mayores, con residencias de mayores, con personas que tienen cierta autonomía para poder ir a distintos puntos de lectura que tenemos distribuidos. Libros que curan es una de las iniciativas que incorporamos desde el principio del programa y son puntos de referencia de la biblioteca en centros de salud, en hospitales, en prisiones, en entidades de discapacidad, en algún centro de atención a la infancia y para atender esos puntos de lectura, para revisarlos puntualmente, para llevar una información básica de las prestaciones que se hacen en bibliotecas, pues nos apoyamos en entidades con las que venimos trabajando talleres de lectura u otras acciones de alfabetización digital y demás. Personas mayores, personas con discapacidad, normalmente con plena inclusión, en concreto con Asprona, una asociación que hay en Albacete, que tiene más de 1000 socios, se han volcado en esta acción y tenemos en 5 o 6 municipios mayores de Albacete el respaldo de ellos para mantener activos esos puntos de lectura y esos puntos de referencia de las bibliotecas. Normalmente reponen ellos los materiales, los revisan, retiran algunos que están deteriorados y también llevan información a esos puntos de lectura sobre las distintas acciones que estamos realizando. Todo ha sido posible gracias a que en estos 12 años hemos ido estableciendo sinergias, colaboraciones con infinidad de entidades. Destaco ahí la propia red de bibliotecas de Castilla-La Mancha, la obra social de la Caixa, como os decía, que es quien nos ha estado respaldando financieramente desde el principio. Impulsa Castilla-La Mancha es la fundación de la que yo dependo, es una fundación que gestiona bienes públicos y en concreto también este programa. Y Iberbibliotecas, con estos dos proyectos que nos han aprobado y en los que hemos participado, y la Asociación de Lectura Fácil, además de todas las entidades, todas las asociaciones, centros públicos con los que venimos estableciendo las colaboraciones. La imagen que vemos ahí es de nuestro 10º aniversario, hace un par de años, en concreto empezamos el programa el día 24 de octubre de 2009, con lo cual acabamos de cumplir esos 12 años. En ese sentido, en este tercer eje ha sido fundamental el establecimiento de redes y participación en red con otros profesionales. Decía que estamos abocados a trabajar el tema de sostenibilidad. En ese sentido, desde la red de promotores de Objetivos de Desarrollo Sostenible, tanto nacional como internacional, nos hemos incorporado en la línea 2 que tienen esta red, que la línea 2 se versa sobre bibliotecas. Estamos profesionales de bibliotecas de distintos territorios de aquí de España y sobre todo también a nivel internacional, pero sobre todo en profesionales de Iberoamérica, aunque hay también de otros países europeos. La propia red de Iberbibliotecas, con esos dos proyectos donde hemos ido trabajando, pues se han establecido una conexión en las que vamos compartiendo proyectos. De hecho, este año nosotros, como os decía, fuimos en la convocatoria de ayudas de Iberbibliotecas en 2020, fuimos seleccionados con un proyecto, el proyecto COVID-19 Intermedia, que presentamos a la convocatoria de la mano de la Biblioteca de México y el sistema de bibliotecas públicas de Medellín. Entonces, gracias a esa sinergia que ya nació en 2017 en las pasantías, donde nos encontramos esos profesionales, pues hemos podido presentar este proyecto y ha sido el único proyecto que ha sido seleccionado para hacer en el marco internacional en distintos países. Hay otros proyectos reconocidos, pero solo eran para desarrollar en una red concreta de cada uno de los países. Este en concreto se desarrolla en los tres países. En la última red en la que nos hemos incorporado y en la que estamos desarrollando, desde Media Lab Prado, en colaboración también con Iberbibliotecas y con el propio Ministerio, se están haciendo los laboratorios ciudadanos distribuidos, que es una formación que empezamos 3.000 gestores de la cultura en la primera parte de este año, de 2021, y que en la segunda parte nos hemos quedado con 76 laboratorios que hemos generado en distintos centros, laboratorios para hacer cultura con la propia ciudadanía, en la que entidades, sean universidades, sean sociedad civil a través de distintas asociaciones, empresas privadas, centros públicos, hacemos cultura, lanzamos proyectos y entre todos tratamos de aprovechar los recursos que tenemos en nuestros centros. Este es el proyecto que presentamos en plena pandemia. Nos encontramos que si todos nos paramos en seco, imaginaos el hándicap que suponía, y lo sabéis por las poblaciones que tenéis y las asociaciones que tenéis en vuestros municipios, ese hándicap era mucho mayor para personas mayores, para personas con discapacidad, Lógicamente, la brecha digital se ha puesto muy de manifiesto en este tiempo. Lo que pensábamos que era algo que estaba ahí y que había que hincarle el diente en algún momento, pues hemos tenido que aterrizar todos como hemos podido y como hemos sabido, porque en el caso de personas con estas dificultades, pues se encontraron dificultades como que cuando desde los colegios o los institutos decidían que los chicos tenían que hacer las tareas desde casa, estaba muy bien, pero en centros, por ejemplo, de acogida que tienen 12 chicos y solo un ordenador, ¿cómo hacen el seguimiento de esas tareas? Bueno, pues ahí, gracias a la colaboración de Obra Social La Caixa, incorporamos tablets y hicimos acopio de las tablets que teníamos en las propias bibliotecas para hacer una bolsa de dispositivos y poderlos prestar a aquellos centros donde era necesario, tanto en residencias de mayores, en entidades de discapacidad y en centros de menores tutelados. Con los menores, como comento, para hacer el seguimiento de sus tareas, con las personas mayores para comunicarse con sus familias y también para hacer actividades de ocio, y con las personas con discapacidad igual. A veces cumplían un papel fundamental y es que cuando había casos positivos es que estaban aislados no solo en su centro, en la propia habitación de su centro y establecía la comunicación gracias a este canal. Bueno, con todo esto planteamos el proyecto en una de las modalidades que se acaba en la convocatoria del año pasado de Iberbibliotecas, en concreto en la modalidad de proyectos en tiempos de pandemia, Y así fue como nos reconocieron este proyecto. Otro de los proyectos que estamos desarrollando, tendentes a la consecución de los Objetivos de Desarrollo Sostenible y en ese marco de la Agenda 2030, os lo he puesto por aquí, son álbumes de cromos que todos hemos hecho alguna vez en nuestras bibliotecas. Bueno, le hemos llamado El mundo que tú sueñas. En tiempos de pandemia establecimos un concurso de dibujo entre los que hemos sacado los dibujos que aparecen en las carátulas, con niños de distintas edades. Bueno, se han hecho tres modalidades de álbum, de 4 a 6 años, de 7 a 9 y más de 9, en la que, bueno, pues lo que se plantea es introducir los Objetivos de Desarrollo Sostenible, contando mínimamente qué es la Agenda 2030. Incorporamos para trabajar los distintos ejes, es decir, las personas, el planeta, la prosperidad, las alianzas y la paz, siempre con un cuentecito. Planteamos una propuesta de libros para trabajar cada uno de esos ejes. Viene una carátula en donde podemos pegar los cromos que se corresponden con la carátula de cada uno de los libros que vamos a trabajar. Luego vienen unas propuestas de actividades con cada uno de esos libros, tanto dinámicas, preguntas concretas, como pequeñas labores de investigación, orientándoles a que busquen en alguno de los enlaces que les facilitamos y demás. A partir de ahí, se va a trabajar y sensibilizar a toda la... Estamos estudiando ahora el hacer uno para la etapa de secundaria, pero en principio se han lanzado estas tres propuestas para educación primaria. Con población adulta, con población general, lo que hemos planteado son ciclos de divulgación del conocimiento. En estos años hemos ido profundizando con el Colegio de la Psicología de Castilla-La Mancha en Café Coloquios con Psicología. Es uno de los ciclos que tenemos desde hace años, en los que en un café tertulia invitamos a población a desmitificar la psicología. Cuando alguien dice que va al psicólogo, le empiezan los comentarios, uy, es que está fatal, o es que, sin saber muy bien ni para qué nos sirve la labor de un psicólogo, ¿no? Entonces, hemos invitado estos años a, pues, cada finales de mes, cada lunes final de mes, hacíamos este planteamiento. Empezamos en la Biblioteca Pública del Estado en Cuenca, pero después se han ido incorporando en las distintas provincias también a esta acción, y lo hacíamos una sesión mensual, coincidiendo siempre un lunes, un martes, a final de cada mes, por tener una referencia clara de las fechas. Otro ciclo que empezamos fue con Ciencia a la Carta, una entidad que está en Toledo, y empezamos desde la Biblioteca Regional, desde la Biblioteca de Castilla-La Mancha, en la capital de allí, de Castilla-La Mancha, en Toledo. Nosotros en ese programa el aporte que hicimos fue incorporar el lenguaje de signos dentro de las sesiones para que fuese, pues, accesible a más personas. Y estamos ahora, bueno, se ha incorporado también ya el taller de pensamiento. El taller de pensamiento es con el objeto de hacer ciudadanos críticos. Se trabaja desde el ámbito de la filosofía, distintos temas, y cada año lo dedicamos a un tema. Se ha hecho un año dedicado a los medios de comunicación, otro año dedicado a la educación, otro año dedicado a el hombre, al estudio del hombre. Estamos ahora pendientes de empezar un ciclo específico sobre sostenibilidad y otro sobre patrimonio. En las últimas acciones que hemos venido haciendo en estos tiempos de pandemia son sinergias establecidas con distintas entidades. Ahí pongo algunas de ellas, sobre todo son universidades, como decía, en asociaciones, fundaciones, con el objeto de posicionarnos. Estuvimos viendo manifestaciones de interés dentro de la nueva agenda europea, de los llamados fondos Next Generation, y lo que estamos planteando es, ante los nuevos retos que se nos plantean en nuestra sociedad, tratar de posicionar proyectos que sean factibles y sostenibles y posibles a través de una financiación que, bueno, pues a todos nos están bombardeando con que van a venir muchísimos millones, ya veremos en qué queda, pero nosotros queríamos estar ahí y, bueno, hemos estado en esas manifestaciones de interés y ahora ya intentando presentarnos alguna de las convocatorias. Siempre de la mano de las entidades que nos han acompañado y sin perder la perspectiva de que seguimos trabajando por la lectura y para los colectivos que hemos indicado al principio, ¿no? Por eso seguimos trabajando con Ayeti, es una asociación que trabaja principalmente en temas de investigación y especialización en Iberoamérica y en concreto en aspectos de género y aspectos de derechos humanos. Divers trabaja en la diversidad, incorporando a personas con discapacidades, personas mayores, personas que están fuera del mercado laboral y les ayudan a reorientarse para trabajar de forma inclusiva en estos proyectos. El Observatorio de la Sostenibilidad, Iberoatur, que es el Instituto de Turismo Rural en el ámbito iberoamericano. Recientemente hemos coincidido con ellos con el proyecto de Iberbibliotecas en dos congresos en paralelo que se han hecho en Panamá. En Panamá es el último país que se ha incorporado a Iberbibliotecas, por eso en las buenas prácticas y la presentación de materiales la hemos hecho allí. Apenas hace, regresé el día 19 de allí y hemos coincidido con Iberoatur, que nos está dando la posibilidad también de hincarle el diente al reto demográfico, porque muchas veces se nos llena la boca de la España vaciada, de qué hacemos con nuestro medio rural, y necesitamos incorporar ahí recursos que, bueno, pues buscamos. Fundación Ciudadanía es una entidad que trabaja en Extremadura. Extremadura estamos haciendo bastantes sinergias con ellos por la proximidad entre las dos comunidades y lo asimilables que somos, ¿no? Bueno, esos son los retos que seguimos teniendo pendientes con este programa de Cultura Sostenible, que es hacia lo que vamos abocados con nuestro programa Biblioteca Solidaria, porque queremos hacer extensible que esta acción que hemos hecho en el ámbito de bibliotecas no quede solo en bibliotecas, sino que se extienda a otros centros y a otras áreas de la cultura. Bueno, me estaban ya indicando que acelerase, estamos terminando. Yo solo quiero daros las gracias, y perdonadme, he sido muy deprisa, pero son muchas cosas y el tiempo es el que es. Y bueno, pues quería cerrar con una frase de nuestro grande y paisano Quijote, ¿no? Cambiar el mundo, amigo Sancho, no es locura ni utopía, sino justicia. Bueno, pues que sepáis que es posible, que yo creo que siempre que iniciamos un camino nos va a llevar a otro. Nosotros al principio, creedme que no imaginaba que pudiésemos llegar a tantas entidades, a tantos colectivos, que pudiésemos embarcarnos en proyectos internacionales, pero hay un dicho que dice que la gran caminata empieza con un paso, ¿no? Pues adelante, que es posible. Yo solo os animo a eso y, bueno, me tenéis ahí en las redes, en mi correo electrónico, para consultarme cualquier cosa que queráis, sobre todo que esto que he expuesto así muy deprisa. Y para lo que queráis, si tenemos 5 minutillos, no sé, para preguntas, pues a vuestra disposición, pero vamos, lo que indiquéis. Gracias. Todos a la vez, no. A ver, ¿quién rompe el hielo? Bueno, no voy a ser tan ingenuo de creer que lo he hecho tan bien que nadie le ha quedado todo clarísimo, pero... Antes. Hola, buenos días. Buenos Mira, días. ¿cómo gestionáis un poquito todo lo que indicabas antes sobre el voluntariado? A ver, es una buena pregunta porque aquí he sentido la soledad profesional en muchos ámbitos. Bueno, allí el voluntariado, decía que yo dependo de una fundación, Fundación Impulsa. El gran reto que se nos plantea cuando empezamos a tratar de incorporar voluntariado en bibliotecas es que la Junta de Comunidades, quien reconoce a las entidades de voluntariado, no puede reconocerse a sí misma para ser entidad de voluntariado, porque nuestra biblioteca depende directamente de la Junta de Comunidades. Y entonces se tuvo que hacer a través de la propia fundación. Entonces, a partir de ahí, lo que la biblioteca pone a disposición son apoyos administrativos para regularizar y registrar este voluntariado. Se hace una bolsa de demandas que tenemos y una bolsa de ofertas de personas que quieren hacer voluntariado y se ponen en contacto. Si buscáis en CCAP, se llama CCAP, terminado en P, CCAP, y la aplicación se llama Moviliza T, pero solo con la T, Moviliza guión T. Es una aplicación que lo que hace precisamente es esto. CCAP es una entidad de discapacidad y la aplicación lo que hace es acompasar y localizar dónde están los voluntarios y dónde están las demandas de voluntariado. Esas son dos acciones que, más o menos nos han ayudado a gestionar. Bueno. Es complejo, el hacer el proyecto así y en los tiempos en los que hemos atravesado con las dos crisis, esta por la pandemia y la anterior económica, que justo es cuando empezó nuestro programa. Para que os hagáis una idea, cuando íbamos a empezar, estaba un técnico de actividades culturales en cada una de las bibliotecas de esta fundación de la que yo dependo, y justo en 2012 nos llega un ERE bestial que nos deja sin técnicos en bibliotecas. Y claro, cuando tratábamos de empezar con este programa, las bibliotecas tenían ese hándicap de decir, jo, nos han quitado personal y encima tú nos estás trayendo mucha más tarea, porque al fin y al cabo, por mucho que sean proyectos que van dirigidos a esos colectivos, pero para la gente de las bibliotecas, que siempre somos los mismos y que siempre somos poquitos, pues era un hándicap grande. Pero bueno, pues al final es priorizar e intentar hacer... El voluntariado ha hecho una labor importante. Yo aquí cuando alguien dice es que quitan puestos, realmente yo creo que ni los mejores profesionales algunas veces podrían hacer ese trabajo. Se necesita tener unas inquietudes y un querer hacer con estos colectivos. Siempre no hemos sustituido nunca la acción de un profesional, siempre que había un taller llevado a cabo por un profesional con niños, con tal, eso se ha mantenido siempre con profesionales de la narración, de la animación a la lectura, tal. Nosotros siempre ha sido estas acciones con colectivos específicos, ¿no? No es lo único que la máxima que hemos mantenido. Pues nada más, creo que vais con el horario ajustado, así que cualquier cosa ya sabéis, ahí están mis redes, mi correo y a vuestra disposición. Gracias. Continuamos con esta sesión. Eu creo que, bueno, moitas gracias, temos que darlle moitas gracias a David por esta exposición que eu creo que nos deixou a todos un pouco abrumados. Creo que se non hubo máis preguntas é porque realmente nos desbordaba un pouco que preguntar. Continuamos con esta mesa de experiencias que centramos bueno, no que constitúe o tema central da xornada, que é a biblioteca social, querendo facer fincapé nas iniciativas de participación social e, sobre todo, as que teñen en conta as persoas de máis idade. Contamos con Antonio Díaz, Ana Isabel Alonso, Mónica Carballo e Francisco Montoto, que representan <clears throat> proxectos de bibliotecas galegas e de fóra de Galicia e tamén dunha institución que non é unha biblioteca, pero que ten unha experiencia interesante nas relacións interxeneracionais. Queremos traer aquí estas entidades non só porque nos poden achegar iniciativas que poden ser moi interesantes para replicar, sino tamén por ser un colaborador moi interesante para as vosas actividades. Sen máis, para aproveitar ben o tempo, pois paso a presentar a Antonio Díaz Grau, Toni, que é director da Rede de Bibliotecas Públicas de San Javier, en Murcia, bueno, que con numerosa actividade de publicación en distintas revistas, en distintos congresos e seminarios, que centra moito o seu traballo sobre o impacto da biblioteca pública na comunidade e viceversa. Ten distintas iniciativas e proxectos centrados na xestión aberta e compartida da biblioteca e que actualmente lidera proxectos de empoderamento a través da fórmula de laboratorios cidadáns. Sin máis, para aproveitar o tempo, bueno, pois agradecería que non vos excedades dos 15 minutos, intentarei controlarvos, <laughs> pero bueno, espero que me axudedes. <laughs> Bien, pues gracias por llamarme primero a la organización, gracias por llamar a las bibliotecas de San Javier. A mí, si me dejaran hablar, hablaría unas 3 o 4 horas. Va a ser muy difícil abreviar esto, pero vamos a ir al tema, al grano y ya está. Lo que voy a presentar aquí es el proyecto, es cómo se trabaja en la biblioteca de San Javier, que es a través de la biblioteca abierta, ¿no? O sea, llevar la desintermediación, vale, la desintermediación bibliotecaria al máximo, ¿no? Y luego daré unos ejemplos. La gestión abierta de la biblioteca se basa en 4 patas que son muy, muy fáciles de pensar y de ver y de estructurar. O sea, se puede hacer así, es cambiar la forma de trabajar en la biblioteca pública. Estas 4 patas es conocer, que se refiere a conocer a la comunidad, sobre todo al entorno sociodemográfico, en qué barrios, en qué zonas hacen falta más servicios, qué barrios ya tienen servicios, cuál es el tipo de población, su situación económica, laboral, la historia del municipio, etcétera. Es decir, conocer muy bien a nuestra comunidad. La segunda pata es escuchar mediante escucha activa, es decir, atención plena, rollo zen, ¿no? Olvidarnos de todo lo demás y cuando hablamos con alguien, escucharlo totalmente y sentir empatía, ¿no? A la hora de hablar con las asociaciones, con los individuos, con las organizaciones. Este escuchar tiene una cosa que es básica, que es hacer un calendario de todas las asociaciones, organismos, instituciones y personas empoderadas de la comunidad y mandarles un mensaje clarísimo de que a partir de ahora cualquier cosa que quieran hacer por la comunidad pueden hacerlo a través nuestra, de la biblioteca. La tercera pata sería gestionar, es decir, gestionar aquello que nos dicen que hagamos. Hacemos una programación de actividades que se ajustan como un guante, entonces, a las necesidades de la comunidad. Y la cuarta pata, que es muy importante, es rectificar. Esta rectificación es que si los proyectos que gestionamos y que nos dicen que hagamos no cubren con todo el ámbito de la comunidad que conocemos, que es la primera pata, tenemos que rectificar haciendo actividades para aquellas, pues, para aquella población o para aquel sector de la población a las que no llegan las actividades que nos han dicho que hagamos. Cuanto más escuchemos, Menos tendremos que rectificar. Cuanto más involucremos a las asociaciones, etcétera, asociaciones, organismos, colectivos e individuos empoderados, menos tenemos que rectificar. Esta gestión abierta la llevamos haciendo en la Biblioteca de San Javier 10 años. Y ahora mismo ya estamos en el 80% de las actividades que hacemos nos lo dice la gente que las hagamos. Y el resto es para rectificar acciones. ¿Esto qué hace? Pues tener una programación bestial con una media de sobre 300, 320 actividades durante todo el año, con unos recursos compartidos y tal. Los recursos económicos son casi lo de menos, lo que contamos es con recursos humanos y lo que nos hace es que cada año especializamos nuestra programación con un tema, ¿no? Y ese tema es el candente en la comunidad porque son ellos quienes nos dicen lo que hacer, ¿no? En el 2020 y en el 2021, las actividades que nos dijeron y tal que hiciéramos o que se hicieron a través nuestra, fueron orientadas hacia las personas mayores. Y si fueron orientadas hacia las personas mayores es porque ahí había un problema en la comunidad. Por ejemplo, ahora, para el año que viene, nos están metiendo mucha carga de trabajo y tal, para concienciar y tal sobre el problema del suicidio en adolescentes y la autolisis y tal, porque es un problema que está viendo ahora tras la crisis y tal, y es una cosa candente y tal en la comunidad. Un problema ya no con los mayores, que también continúa, sino al que se suma ahora con urgencia pues los jóvenes. Y sin más, vamos a empezar con los proyectos y tal, de los que voy a hablar, de 5. Este es Belleza Ciudadana, un instituto de FP de allí nos dijo que movilizáramos una oferta para que las personas mayores en situación de soledad no deseada tuvieran servicios de arreglo del pelo gratis. Y esto tiene un vídeo, si lo podéis poner, un vídeo cortito, o lo pongo yo. Está pinchando el enlace, ya está. Y luego también, pues a nivel interrelacional, el alumnado aprende del ciudadano mayor y el ciudadano mayor capta también la energía y las ganas de trabajar de nuestros alumnos. Eso es lo que pretendemos con Belleza Ciudadana. Lo puedes dejar aquí, si era más o menos y tal, para que veáis las imágenes y tal. Regresamos a la presentación y vamos a otro proyecto. Vale. El siguiente es Cosiendo Abrazos de Chocolate. Esto fue una cosa enorme, nos costó un montón de trabajo y tal, pero bueno, un trabajo muy, muy agradecido. Es simple, pero es complicado en el proceso de hacerlo. Se trata de que, tirando de un cuento que se llama Abrazos de Chocolate, que es un cuento muy catártico, infantil, en donde se narra la historia de un niño que pierde a su abuelo, ese cuento se le da a personas mayores en situación de soledad no deseada. Contactamos con ellas a través de una asociación que se llama AFAL, para personas para familiares de enfermos con problemas neurodegenerativos y tal. Y una vez que le dimos el cuento a esas personas mayores y tal, se grabaron en vídeo leyendo ese cuento. Esos vídeos se pasaron a los niños y tal, en una carta mediante un código QR, se llevaron esa carta a casa. Vieron el vídeo en familia comiendo chocolate y después, cuando regresaron a las clases, entre todos, comentaron qué les había parecido ese vídeo que habían visto. Ese vídeo fue de retorno a los mayores y tal, que lo vieron y sintieron el feedback, ¿no? Podemos poner el pequeño vídeo. Marco nunca descubrió el escondite secreto del abuelo, pero desde entonces los abrazos que da el niño van cargados con el doble de fuerza, de cariño, de emoción. Hasta llevan un poquito de chocolate del que estaban hechos todos los bombones que habían compartido. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Gracias. He sentido la soledad de Marcos, de cómo se debería de sentir cuando se diese cuenta de que la persona que le dio el primer abrazo de chocolate se ha ido. Nada más de pensarlo se me ponen los pelos de punta. Es afortunado porque siempre recordará las tardes dulces que tuvo con su abuelo, las veces que le decía a su mamá que tomaba muchos bombones y sobre todo lo feliz que le hacía a su abuelo. Bueno, eso fue catártico y tal. Los mayores sintieron el cariño de los pequeños y tal supieron entender la pérdida, porque muchos de ellos se le murieron mayores y, en fin, pasó de todo. Hay un montón de anécdotas y implicó a más de 500 niños, a más de 500 familias de la comunidad. El siguiente proyecto, actividad que hicimos y tal, que os quiero presentar, es Humanos en la Red. Esto lo hizo el Banco del Tiempo de San Javier, que es un organismo autónomo que hace de todo ellos solos y son buenísimos, pero contaron con nosotros para poderlo realizar. Se trata de tres actividades en una y si ponemos el vídeo, pues... Es un concurso que se con fotografía en la que los mayores y tal que estaban aislados y tenían miedo a salir, salían y tal para hacer fotos del pueblo y esas fotos luego y tal se presentaban en un concurso. La vida cambia de música era también un ofrecimiento a los mayores para que pudieran recibir música en el teléfono y tal y poderla escuchar sin más. Lo importante de estas dos actividades es este programa, Conéctate. A través de llamada telefónica, porque estábamos en tiempos de pandemia, se le formaba a los mayores en cómo usar el teléfono para participar en este concurso. Participaron y tal, en total, sobre 100 y pico mayores y tuvo un final muy, muy bien, o sea, se cerró bien, participaron, salieron, hicieron fotos. El único servicio que se ha quedado es el de música en el coche, en el teléfono, ¿vale? Nosotros usamos el iPhone, usamos las aplicaciones y tal, y ellos lo que hacen es llamar a alguien para que les mande un tema que quieren escuchar y lo escuchan, ¿no? A través de eso. Las siguientes recetas para que no me olvides, ¿vale? Voy a ser muy breve porque si no me como el tiempo. Conseguimos que mayores en situación de soledad no deseada por teléfono nos contaran recetas. Estas recetas y tal se colgaban en el canal iVox de la biblioteca y ellos recibían y tal pues ese feedback y tal y se sentían importantes. Y era gente y tal que para hablar con esos mayores tuvimos que recorrer mucho y era gente que realmente necesitaba relacionarse con los demás. Podemos darle al vídeo, que es muy cortito. Buenos días, amigos y amigas de AFAL. Estamos aquí con una amiga de Santiago de la Ribera que nos trae una receta de su tierra y bueno, pues vamos a ver lo que nos dice. Buenos días, Aurelia. ¿Cómo estás? Preséntate. Yo soy Aurelia y vivo en la Ribera, en Santiago de la Ribera, aunque soy andaluza, pero vamos, que llevo aquí 40 años ya. Muy bien. Más años en Sevilla. Y bueno, pues me gustaría poneros una receta a ver si os gusta, de mi tierra, por supuesto, pero vamos, que tiene mucho que ver también con la comida de aquí de la casa. Buenos días, pues mi nombre es José López Garrido, vivo en Santiago de la Ribera. ¿Y qué receta nos traes? Es un cocido madrileño. Esta receta es para 4 personas. Venga, pues adelante. Buenos días, me llamo Pascuala, yo llevo una vida bastante saludable, me gusta mucho hacer deporte. Podemos quitar el vídeo, son unas cuantas muestras y tal. Esto lo que tuvo es una repercusión mediática de la leche. Salimos en prensa, vino la tele, fueron a la casa de los mayores. Claro, a la casa de los mayores en tiempos de pandemia, un problemón, ¿no? Tuvimos que ir ahí a veces a limpiar, ¿no? Con servicios del ayuntamiento. Estaban nerviosísimos, le comprábamos los garbanzos, los no sé qué, para que los sacaran en la tele. Y hubo un revulsivo. Los mayores salieron en prensa, los mayores tuvieron su reconocimiento y por ese camino. También, bueno, recuerdo que esto son acciones que la biblioteca no decide, que vienen de fuera y nosotros las gestionamos. Eso es lo bueno. Esta es la última, puntos de encuentro de personas mayores. Esto aún sigue haciéndose en el Ayuntamiento de San Javier, en todo el municipio se va a crear una red de puntos de encuentro de personas mayores para que la gente tenga expectativas de juntanza. Vemos el vídeo y ya. En diferentes parques públicos donde podrán acudir sabiendo que se van a encontrar para poder socializar entre ellos. Estos puntos contarán además con una programación de actos culturales y lúdicos dirigidos especialmente a que de manera periódica se irán celebrando a propuesta ya del propio ayuntamiento, otras entidades o particulares. Cualquier cosa. Esta es la inauguración del primer punto. Tenemos 12 puntos previsto y vamos a inaugurar ya el tercero. Para el año que viene se harán 13 puntos que se sitúan en parques cerca de zonas donde hay mucha población mayor. La invitación a los eventos es por carta, por correspondencia y tal, se la dejamos en el buzón y ellos entonces la cogen. No hay otra forma de llegar a ellos, ¿no? Pues simplemente fue de la propia experiencia personal, ¿vale? Que sacando a mi madre, que es persona mayor, a distintos parques cerca de mi domicilio, pues en realidad se sentaba en un banco y prácticamente en ninguno de los días encontrábamos a ninguna persona con quien pudiera dialogar. Vale, esta en diferentes parques públicos. Ya, la persona que inició el proyecto, que nos vino y nos dijo: quiero hacer esto porque me ha pasado esto con mi madre. Entonces construimos todo eso. Y bueno, y sin más, os dejo con los demás compañeros que dirán más cosas más interesantes que yo, y os invito a construir comunidad desde vuestros puestos de trabajo también. Muchas gracias. Perfecto. Toni, muchas gracias. Al final, bueno, final da ronda teremos 5 minutiños para que poidades facer algunha pregunta, pero continuamos entonces. Seguimos con Mónica Carballo Quiroga, que é licenciada en Xeografía e Historia, bibliotecaria municipal desde hai 20 anos, que se di pronto. Sí, a presentación é de Mónica Quiroga, entonces están aí desordenadas. Bueno, bibliotecaria no Saviñao, que desenvolveu o proxecto de bibliotecas ilustradas da Xunta en 2009 e colaborou con varios programas de formación en novas tecnoloxías e tamén no programa preescolar na casa, entre outros moitos. Concienciada na necesidade de integrar colectivos minoritarios na biblioteca, planificou unha sección de libros noutras linguas e tamén para persoas con dificultades visuais. O que nos vai contar son proxectos desenvolvidos en colaboración do colectivo Lemos Le, que é un grupo colaborativo de varias entidades, bibliotecas municipais, escolares, asociación de libreiros, tamén con colaboración de escritores e outras personalidades, co cual, é unha forma de aglutinar a todas aquelas entidades que queren promover a cultura e a lectura máis alá dos muros do seu edificio. Cando queiras, Mónica. Bueno, vouvos falar un pouquiño do que é a miña biblioteca. É unha biblioteca en plena Ribeira Sacra, nun pobo de pouco máis de 3.500 habitantes. E o que a min me interesa, sobre todo, facer desde a biblioteca é que a xente coñeza o seu entorno e as cousas que... A ver, que non pasa isto. Ai. Que coñeza o noso entorno e sepa onde estamos vivindo, por que somos así, e apreciar o valor do que temos. Estas imaxes que vimos aquí son a sala de informática da biblioteca, na que representamos moi brevemente o que é a Ribeira Sacra. A Ribeira Sacra, Caracterízase sobre todo pola xente, e a xente é o que lle queremos dar valor. Por eso casi todos os proxectos que facemos os pensamos evidentemente na xente. O primeiro proxecto que quero comentarvos é a historia dos ratiños. Fomos aumentando a familia de ratos para aproveitar a falar de novos tipos de familias, porque se deron adopcións e acollementos e numerosa poboación inmigrante. E a través deso, os máis pequenos axudámolos a relacionarse, a ver como normales outro tipo de familias que non se coñecían ata hai pouco. Outro proxecto que fixemos centrouse no ano dual España-Xapón, 2013-2014. Tiñamos unha voluntaria que nos facía todos os venres sesións de origami e queríamos facer algo máis, levar o origami a máis xente. E presentóusenos esta oportunidade e dixemos, pois podemos enseñarlles o origami a outras persoas pero vamos a facer ao grande. Entón, o que fixemos foi a Semana Cultural España-Xapón. Visitamos varios concellos do noso entorno máis próximo, visitando asociacións de discapacitados, residencias de maiores e bibliotecas municipais. Para sempre a xente pense nas bibliotecas como un punto donde poden atopar de todo, ata apoio persoal. As fotos que vemos son a exposición de obxectos de Xapón, todos cortesía de Loli Guitián, e algúns dos talleres nos que vimos como se viste un kimono. As visitas que fixemos de origami, engadímoslle un contacontos bilingüe en xaponés galego a todos estes centros que vos poño aí, non me enrollo, e tanto nenos como maiores disfrutaron da actividade, non só porque lle la ofrecemos, senón porque podían superar os seus medos persoais, sobre todo á hora de facer papiroflexia, origami. Va, non vamos poder, é moi difícil, a min témblanme as mans, pero non é imposible. Hai que adaptar as actividades ás persoas ás que se dirixen e acompañar, non facer polas persoas. E é o que máis valoraron as persoas. Aquí, por exemplo, ui, perdón. A ver. Aquí estou enseñando a figura que estou facendo eu para que el poida ver na súa como facelo. Tanto nenos como maiores acabaron a actividade supercontentos porque foron capaces de facer un vaso, unha maceta cunha flor. A satisfacción non é só dos participantes, porque superan a súa timidez, o seu medo a facer cousas, a vergonza de intentar facer algo e que lle saia mal porque non o fixeron nunca, porque é algo novo e extraño. E non só a deles, senón tamén a nosa, porque foi unha semana bestial, porque foron 5 días, cada día íamos a un sitio a enseñarlles, parounos a Guardia Civil no camiño tamén a ver que onde íbamos vestidas con estas pintas, e bueno, explicándolles tal, e dixeron, ai, sí, eu a ti coñézote, esta é Loli Guitián, e saíu en varios programas de españoles por el mundo, viajeros, callejeros viajeros ou así, e recoñeceuna da tele. Entón xa non nos pararon moito máis porque íbamos co tempo tal, o sea, super guai. A satisfacción nosa é tamén porque visitamos residencias de discapacitados, de persoas maiores. A figura de cerámica que puxen aí adiante fixéronola desde a asociación Agora, de discapacitados físicos. Esta muñeca xaponesa fixéronnola na residencia de maiores de Pantón, e na residencia do Saviñao fixéronnos un papai inspirado no que lle agasallamos nós. E o máis satisfactorio desta actividade non é só o que nós fixemos con eles, senón que eles, por a súa conta, nos centros, traballaron Xapón, a historia de Xapón, o cine e a cultura. O agradecemento, bueno, nos agasallos que nos fixeron e o recoñecemento, porque o noso proxecto presentámolo á Embaixada de Xapón para figurar como os eventos oficiais do ano dual España-Xapón, e a partir de aí, igual que nos comentaba Toni, empezan a aparecer propostas non só relacionadas con Xapón. A primeira delas foi a exposición Sin perder contra la lluvia, que recollía fotos do desastre de Fukushima, e outras actividades posteriormente non relacionadas con Xapón. E o terceiro proxecto do que vos quero falar, que é o máis importante que facemos na comarca, na miña opinión, é o que facemos desde o colectivo Lemoslé. O colectivo Lemoslé naceu en 2012 a partir do Plan B de bibliotecas escolares, que se reuniron bibliotecarios escolares pois para celebrar o Día das Bibliotecas. Pouco a pouco fóronse unindo ou fómonos unindo ás bibliotecas municipais e posteriormente tamén á Asociación de Libreiros. O que queremos facer desde o colectivo é xerar unha rede de bibliotecas escolares e municipais que traballen en conxunto para desenvolver os nosos obxectivos, achegar as librerías á poboación non só como lugar de venda de libros, perdón, non só como lugar de venda de libros, senón como lugar de cultura e de ocio. A colaboración con outros axentes sociais é evidente e, sobre todo, non duplicar esforzos, unificar esforzos no que é o fomento da lectura. Facémolo principalmente a través das recomendacións lectoras que facemos en Nadal e en verán, e polo Día das Bibliotecas todos os anos sacamos un marcapáxinas. Este saliunos o autor non daba feito un texto corto, e saliunos un doble que ten a ventaxa de que se o pos nun libro, o sea, xa che abre solo o libro. O que facemos, ademais desto, é o proxecto Mulleres de Lemos, bueno, as recomendacións lectoras, Mulleres de Lemos, Manduca, que non falte, roteiros literarios e culturais, e participamos no mercado das letras e das flores, na semana do libro de Monforte, e colaboramos con escritores e escritoras, dos que sae casi sempre este marcapáxinas. Pero o máis bonito do que facemos é Mulleres de Lemos. En Mulleres de Lemos o que queremos é destacar o papel das mulleres ao longo da historia, como foi evolucionando o tratamento que reciben as mulleres. Volvo ao mesmo, que é coñecer o noso entorno, o noso pasado, para entender o noso presente. Bueno, a metade das mulleres probablemente as coñezades. Inés de Castro, familia do Conde de Lemos, raíña de Portugal despois de morta. María Castaña, quen non dixo ou quen non escoitou algunha vez dos tempos de María Castaña. E Lola de Penelas, unha muller cunha historia tan impresionante que inspirou unha figura de Sargadelos. Balbina López Somoza foi farmacéutica, Genoveva González Prieto foi mestra e creou a primeira academia privada en Bóveda, e Inés Fernández foi abadesa de Pantón ata que os reis católicos obrigaron pois a ingresar a todas as monxas en conventos de Santiago. Fugouse varias veces ata que ao final conseguiu que lle permitiran volver ao seu convento. Bueno, é orixe da lenda do Penedo da monxa en Pantón. E volvemos a Manduca. Acabamos prácticamente a actividade anual celebrando o Día das Bibliotecas cunha cea ou un xantar no que agasallamos un marcapáxinas co texto que nos agasallaron para ese ano. As tartas, bueno, son o que máis fotos recibe. Bueno, podedes ver aí, esta é Genoveva, Esta é Lola de Penelas, perdón. Esta é tamén Genoveva, se non me equivoco. Esta é Balbina. E nas CEAS presentamos o vídeo da muller de Lemos, o sea, fulana de tal, unha muller para o 8 de marzo, porque traballamos en colaboración co CIM, quixen abreviar e saltei unha parte importante, que colaboramos co Centro da Información á Muller, porque o proxecto Mulleres de Lemos ten varios apartados. O primeiro deles é que traballamos cos centros escolares para coñecer, pois, o papel das mulleres ao longo da historia, e os nenos fan un debuxo, cada centro ilustra unha páxina da historia da muller, e na comida do Día das Bibliotecas presentamos ese vídeo. Facemos un fotomatón, perdón, que cada ano foi evolucionando e os últimos son preciosos. Este é o de Bóveda, no que se montou unha aula tradicional, e este é Diego de Muros, a Inés Fernández e outras dúas monxas que viviron con ela. E, bueno, somos moi creativos. A raíz bueno, do certame, do proxecto Mulleres de Lemos, a parte da parte infantil, facemos un certame de debuxo para rapaces de ata 18 anos, de 16 a 18, é un certame de divulgación para adultos. Do certame de banda deseñada, preséntanse traballos preciosos e facemos exposicións que levamos por as distintas bibliotecas e centros que colaboran, e abaixo é unha mostra bibliográfica do mercado das letras e das flores que se fixo en Monforte, e tamén se presentan na Feira do Libro de Monforte. Acelerei para ceñirnos ao tempo, quedan moitas cousas pendentes, pero vouvos enseñar un dos ratiños que trouxen este Leovixildo, é parente, descendente do rei visigodo Leovixildo. Temos outros cuantos, bueno, temos Sasa Kajexi Viña, para abreviar Sa Viña, Viña o apelido porque naceu nunha viña da Ribeira Sacra cando os seus pais estaban facendo o camiño de Santiago pola ruta de inverno que pasa polo noso entorno. Vedes que sempre se relaciona todo o que facemos co noso entorno. Fixemos a adopción de ratiños, colaborando cun proxecto que, por desgracia, xa non funciona, que se chama Proxecto Ratón de Biblioteca. Adoptamos a dous ratiños. Deixo os ratiños para mostrarvos algún dos, bueno, traio aquí os 6 contos que se editaron a través do CIM de Monforte. A escena que máis lles gustou aos nenos, que a nós máis nos preocupaba, é a escena onde se coroaba a raíña cadáver, que nos daba como un pouco de medo, e os nenos pasaron o pipa, vuélvemelo a contar, vuélvemelo a contar, que era que o rei desenterrou a Inés, xa toda medio descomposta, caendo a cachos e tal, e obrigou a toda a corte a rendirlle pleitesía. Vounos deixar por aquí, se lle queredes botar un ollo no descanso. Nada máis, vouno deixar aquí. Bueno, pois moitísimas gracias. A verdade é que son actividades moi creativas, moi orixinais e das que todos seguro que sacamos ideas aplicables. Teño aquí a Anabel, Anabel Alonso, licenciada en Filoloxía Hispánica en Antropoloxía Social e Cultural, e tamén desde hai máis de 20 anos traballa na Biblioteca Enrique Rivera Rouco das Pontes de García Rodríguez. Coordina diversas actividades participativas, tamén está moi vinculada a outras actividades culturais, de teatro, Asociación de Estudios Históricos, tamén é autora, publicou un libro de relatos titulado Café Só, e bueno, está aquí porque nos vai a falar de un proxecto que se chama Relendo a Vida, que é bueno, pois de participación e integración de persoas maiores. Ande vos cando queiras. Gracias. Bueno, antes de nada, moitas gracias por convidarme. O noso programa é un programa bastante modesto, <laughs> entonces me siento aquí un pouco. Pero bueno, cóntovos que este programa de Relendo a Vida é unha especie de club de lectura que facemos desde o ano 2016. Facémolo en colaboración co Centro de Información á Muller e o coordinamos pois, a psicóloga municipal Maca Rego, que está aquí tamén e podía subir e tamén <laughs> falar un pouco da súa parte, e eu. Bueno, a ver se... Vou pasar uns cantos cartéis cos que convidamos a xente a participar en Relendo a Vida mentres vos conto un pouco os obxectivos e en que consiste o programa. Bueno, os obxectivos inicialmente eran achegar, digamos, que á biblioteca un colectivo que habitualmente non viña pola biblioteca e tamén crear pois, redes de apoio social entre elas, digo entre elas porque aínda que é unha actividade dirixida a maiores de 55 e poderían participar homes e mulleres, a actividade é exclusivamente feminina. Non sei se nas vosas bibliotecas eso pasa, pero nas nosas pasa continuamente, non con esta actividade, sino con todas, non? A maior parte da participación é sempre feminina. Tratábamos de traballar a motivación personal, activar a memoria a curto e a medio prazo. Bueno, en xeral, ofrecer un espacio donde a lectura pois, funcionase un pouco como espacio terapéutico tamén, porque moitas destas mulleres que veñen a esta actividade teñen vidas complicadas ou problemas afectivos ou sociais complicados. Bueno, quería explicar como naceu esta actividade, porque me parece moi importante. Nós colaboramos habitualmente co CIM, facemos moitas actividades con eles, con elas. Pois celebramos o 8 de marzo, facemos moitas cosas en común. De esas continuas charlas e conversas entre a directora do CIM e eu, naceu a idea de facer Relendo a Vida. Esta imaxen que tedes aquí, por exemplo, é dun programa que facíamos na biblioteca, que era un programa en directo de radio, que se chamaba Voces pola Igualdade, que facíamos sempre o 8 de marzo. Digamos que, colaborando aí con esas actividades, foi que se nos ocurriu facer este Relendo a Vida. Por exemplo, esta outra imaxen é dunha cousa que facemos que se chama Intercultural, que é unha especie de club de lectura tamén para xente de procedencia non galega, para que se acheguen á cultura galega e á lingua galega, e tamén aí colaborábamos con servicios sociais. Digamos que de todas esas colaboracións, pois, naceu Relendo a Vida. Relendo a Vida é un programa, un club de lectura, donde lles repartimos ás participantes pois, un texto que intentamos que este adaptado pois, ás súas necesidades, que teñan letra grande a veces, porque hai moitas mulleres que son moi maiores, que os textos señan sencillos, sencillos de ler, que non simples na súa profundidade, digamos, os temas non nos quedamos sin ningún tema, tratamos todo, non? E lemos os textos en voz alta e despois pois, os comentamos entre todas. Os textos sempre intentamos que estén, que aparte dos textos que lles damos a elas para ler, porque estén presentes os libros dos que os quitamos e todo eso para que eles tamén se animen despois a profundizar neses temas si o consideran, si lles apetece e o consideran interesante, non? Pouco a pouco esa actividade foi cambiando un pouco e digamos que estas actividades que facíamos ao principio un pouco máis improvisados os temas e todo eso foi collendo xa unha organización máis forte, no? Xa facemos unha programación anual onde decidimos que temas vamos a tratar e convidamos a xente de fora da biblioteca a que veña ás reunións puntuais. Por exemplo, poden ser poetas locais, pois o director do Museo Etnográfico, bueno, un montón de temas diferentes, ou profesionais de determinadas, pois, por exemplo, unha muller que foi parteira e que nos ven a contar a súa experiencia e elas tamén aportan a súa, no? Facemos unha serie de cartéis, a veces individuais para cada reunión e outras veces colectivos pois, para todo o mes, ou, bueno, dependendo un pouco das circunstancias. Vou rápido porque... Sempre partimos de Relendo de unha actividade como punto de partida, porque a actividade se fai sempre como entre outubro e maio, máis ou menos. Entonces, por exemplo, aí tedes un par de cartéis de unhas presentacións de libros que fixemos de Montse Fajardo, que no seu momento supuxeron como o punto de partida de Relendo a Vida de ese ano, no? Digamos que intentamos tamén partir con actividades que non son solamente para as persoas que veñen a Relendo a Vida, sino que están dirixidas a todo o público tamén. Outra cosa que facemos sempre, cando remata a actividade, é pois, ir de excursión, que eso nos presta moito. Entonces, pois, por exemplo, aquí estamos no Museo do Pobo Galego coas mulleres, nos fixeron unha visita guiada, ou na Catedral de San Martiño de Foz, ou visitando, por exemplo, o Espacio Caritel, donde Caxigueiro, o escultor, pois, nos explicou un pouco o xardín e tamén o seu proceso de creación e todo isto. E aquí, por exemplo, visitando o Museo Etnográfico das Pontes, que además para elas era moi curioso porque moitas destas mulleres o que está alí de museo formou parte completamente da súa vida cotidiana hasta bastante avanzada a idade, o sea que para elas, máis que un museo, era como volver a ver cousas que tiñan na casa de maneira habitual. Tamén participaban estas mulleres, por exemplo, neste programa que vos decía de Voces pola Igualdade. É un programa que desgraciadamente xa non facemos, a nos encantaba, porque era un programa de radio que facíamos ao fío do Día da Muller, e elas eran protagonistas nese programa, falaban pola radio e estaban en pé de igualdade co resto dos colectivos que viñan xente, pois, de diferentes ámbitos profesionais, ou outros colectivos que hai en As Pontes, pois, son de poetas locais ou algo así. E eu creo que supoñía para elas un empoderamento moi importante. Desgraciadamente, pois, este programa xa non se fai. Bueno, esta é outra experiencia maravillosa é que con Relendo a Vida nos pasaron unhas cousas estupendas. Esta rapaza, Conchi Pardo, que escribiu este libro, Relatos e Vivencias, é unha das integrantes de Relendo a Vida. É unha muller que ten parálisis cerebral, pero que, como vedes, o que non ten é medo a nada, porque que fixo este libro, que é un exemplo de superación persoal tremendo. Ela xa escribía antes por unha cuestión terapéutica, coa súa psicóloga e tal, e nunha cousa que fixemos en Relendo a Vida, que unha vez lles propuxemos que trouxesen unha fotografía da súa casa, unha fotografía antigua, para escribir ao redor desa fotografía un pequeno texto que implicase unha lembranza que tiñan ou algo así, pois ela nos trouxe un texto que nos encantou, nos pareceu maravilloso, e entonces todas nós, Maca e eu, pero tamén o resto das mulleres que veñen a Relendo a Vida, as animábamos a que seguise facendo ese texto. Bueno, despois dun traballo de 5 anos no que estuvemos aí, digamos que axudándolle un pouco, publicou este libro que se presentou nas Pontes, íbase a presentar no 2020, pero coa pandemia finalmente presentámoslo no 2021, e que tuvo unha acollida estupenda, porque o libro, teño que decirvos, que non ten nada que desmerecer a calquera libro de calquera autor. Bueno, estos son fotos máis de... Logo veu a pandemia e digamos que o programa tuvo que deixar de facerse porque todas estas mulleres pertencen a un grupo de risco, porque son todas moi maiores en xeral. Entón intentamos conectarnos a través delas, tiñamos un grupo de WhatsApp e propuxémoslles que fixeran fotografías do que vían desde das ventás da súa casa e que ao mellor engadisen unha pequena frase que despois, pois, compartíamos nas redes sociales da biblioteca, chamábamoslle as fiestras de Relendo a Vida. Aí tedes outra. Logo eso tamén lle serviu a elas, pois a través dese grupo de WhatsApp, pois, compartían recetas de cociña ou explicaban como se fan as mascarillas ou, bueno, este tipo de cousas. E este ano vamos a arrancar, bueno, acabamos de arrancar Relendo a Vida de novo coa proxección de Negro Púrpura. Non sei se escoitachedes falar deste documental, hai pouco estaba emitindo aquí en Santiago, en Numax, e está polos cines. Este é un documental que fala do dentón, non sei se sabedes o que é, do cornello, do cornezuelo do centeno, e de todo o que xira ao redor dese tema. Bueno, as directoras do documental, Adriana e Isabela, estuveron nas reunións de Relendo a Vida falando coas señoras, que lles contaron todas as súas experiencias do dentón, De como elas sendo novas traficaban con droga. E porque xa sabedes que entón se sacaba o LSD. E bueno, e a verdade é que para elas foi un rollo moi empoderado de repente aparecer na prensa, e además algunhas destas mulleres pois, participaron despois no documental, explicando a súa experiencia. Por exemplo, unha delas pois usou o dentón para acelerar o parto, e outra delas, que é parteira, explicaba pois, como se usaba o dentón nesa época, non? Esta é unha das mulleres, por exemplo, falando no documental. Nada máis. Todo moi rápido, como vedes. Quería explicar dúas cousas fundamentales deste programa. O que máis creo que nos interesa do que fixemos en Relendo a Vida, a Maca e a min, é, por un lado, o grupo social que se creou entre estas mulleres, que a raíz de empezar a vir al Relendo a Vida, e a raíz de que un pouco nós recomendábamos, pois vai a ver esta presentación deste libro, vai a ver esta obra de teatro, non sei que, empezaron a participar moi activamente en todas as actividades culturales, non só das da biblioteca, senón as que organiza o concello en xeral. A maiores de eso, crearon un grupo, se van a tomar café xuntas, moitas son viúvas ou viven soas, e generaron aí unha relación que a nós nos parece interesantísima e fundamental. E esta cosa de empoderamento que lles dá participar nas actividades e todo eso nos parecía Porque además, realmente cando as escoitas, comprendes que as temos un pouco olvidadas, pero que elas teñen moito máis que decir do que probablemente temos que decir nós. O sea, un coñecemento da vida e unha sabedoría que elas non son conscientes de que teñen. Entonces, me parece fundamental que eso se poña en primeiro plano. E logo que sea a través da literatura, claro, eu que son moi fan do traballo e creo no poder terapéutico da literatura. Creo que a literatura pode levar a xente e a lectura a moitos sitios. E entón creo que estas mulleres lles levou a eses sitios. E eso para nós era fundamental. Outra cosa que quería explicar é que a actividade é, non vou dicir custo cero, pero prácticamente. O único que o Concello ten que aportar pois é pagar un autobús cando vamos de excursión ou un pequeno detalle que regalamos puntualmente. Entonces, eso me parece outra cousa importante porque calquera biblioteca, aínda que o seu orzamento sea moi minúsculo, pode facer esta actividade. E logo, sí que quería tamén señalar outra cousa máis, que é que isto é se non temos en conta, en términos de cartos, o traballo que facemos nós. É dicir, o principal problema para facer este tipo de actividades, creo eu, é o de persoal. É do persoal das bibliotecas non sei como estades vós, pero nós que somos unhas privilexiadas, na miña biblioteca traballan tres persoas. É certo que abrimos de 9 da mañá a 9 da noite e non pechamos a mediodía, pero temos tres traballadoras, eso está guai. Pero a maior parte das bibliotecas non teñen esas oportunidades. Entonces, eu creo que incidir aí é fundamental. Non se pode facer traballo de ningún tipo, ni social, ni sin ser social, sin persoal. E me parece que incidir no que implica dotar as bibliotecas de persoal é moi necesario. Entonces, nese aspecto, creo que esta actividade sale para diante por ese motivo porque a actividade non ten custo. Nós somos... Gracias. Xa vos digo que nós somos unhas privilexiadas, porque somos tres persoas, entonces, bueno, e porque tamén, digamos que o noso concelleiro está bastante a favor de obra. Eso tamén axuda moito, non? Pero me gustaría que quedara un pouco, quería facer un pouco esa reflexión, porque vexo que compartides comigo que é superimportante. E nada máis. Gracias. Pásade, por favor. Bueno, pois o último participante nesta mesa, que xa, bueno, nos vamos un chisquiño de tempo, pero dentro do razoable, Francisco Montó Tobeira, que é psicólogo sanitario especializado en xerontoloxía, que é fundador da entidade Atendo e exerce na actualidade como, bueno, con a responsabilidade do Centro Interxeneracional de Ourense, que é un centro que Foi pioneiro en Galicia por incluir nun mismo espacio servizos sociais destinados a persoas da terceira idade e a nenos pequenos de escola infantil. Fran, cando queiras. Hola, boas. Bueno, grazas. Ben, o primeiro é poñernos en lugar. O Centro Interxeneracional de Ourense é un centro innovador que comezou realmente completo, porque a escola infantil empezou en ao finais de 18 e o centro de día a primeiros de 19, en marzo de 19. Durante o primeiro ano, hasta que comezou a pandemia, se fixo un traballo de moita actividade intensa para lograr algo que antes non había, que era a integración dunha escola infantil e dun centro de día para maiores en actividades diarias totais e, ademais, abrilo ao exterior, que outros centros educativos, entidades, etcétera, etcétera, poideran tamén disfrutar do centro. O que facemos non se pode dicir mellor si vemos un vídeo que se fixo este ano, en abril, sobre o que é a parte de escola e interrelación co centro. Chicos, sabedes que día é o 29 de abril? No. No! Venga, no! Pois hai que chamar a Luz, veña, chamamos a Luz. Luz! Luz! Que pasa? Por que me chamades? Luz, sabes que o 29 de abril é o día da solidaridade interxeracional? Sí. A verdade é que non, pero espera que lle pregunto a Rosa. Claro que sí. Podamos ayudar unos a outros. E ti pensas que as persoas lle dan importancia a isto? Por suposto, atenda ahora o que piensan as personas. As relacións interxeracionais son unha maneira de vivir, son un estilo de vida. Non concibo a día de hoxe unha vida sin poder ter relación cos meus maiores e sin poder ter relación cos nenos. Por primeira vez un avó veu contar un conto aos nenos e el choraba de emoción ao poder compartir a súa experiencia con eles e sentirse agarimado por eles, por nós. Para min ese recordo xamais se me vai a borrar. E para rematar, mira tamén o que pensan os nosos compañeiros de familia. Integrarnos uns cos outros, con maiores e con menores. Sempre explicamos algo aos menores e sempre aprendemos algo dos maiores. Eu teño a posibilidade de contarlle a eles e de explicarlle como foi a miña vida. E eles, ao mismo tempo, pódenme enseñar a mí como é a vida de agora. A xente maior apórtalle aos nenos pois sabiduría e experiencia, e aos nenos pois apórtanlle aos maiores pois alegría e frescura no día a día. Hai que procurar enseñar aos nenos o día 29 porque precisamente pa que seipan distinguir entre lo que é bon e é malo, porque aos nenos hai que enseñarlles ben. Nada, era ensinar un pouco como é a percepción do centro. No centro, as persoas que veñen á parte de centro de día, as persoas maiores, teñen todas dependencia, algún tipo de dependencia. Normalmente na nosa sociedade vemos a dependencia e vemos esa parte de dificultade e non nos fixamos nas habilidades e nos recursos. Entonces, no centro o que propicia precisamente son os recursos que teñen as persoas que veñen ao centro en interrelación coa outras persoas, que neste caso son nenos de 0 a 3 anos, non? E dentro tamén dos profesionais do centro. Primeiro se fixo unha parte de formación intensa, tanto dos profesionais da escola como dos profesionais do centro de día, coas familias tamén, para conseguir unha actividade entre todos. Coa pandemia freouse a actividade en certa maneira, pero, bueno, tamén se retoma. con actividades máis de exterior que o permite o centro. A actividade a facemos todos os días e logo de forma temporal con entidades da entorna, tanto escolas como outro tipo de entidades, e a facemos, pero non son actividades puntuais, senón que son actividades continuadas. Queremos que teña un sentido todo, que as persoas que participan das actividades, que non sea solamente vou a visitar ou a ver ou a facer tal cuestión, senón que teña un trasfondo sempre de intervención coas persoas do centro e cos alumnos ou alumnas de centros educativos da entorna tamén, igual que da escola infantil. Bueno, un dos programas que implantamos neste centro, implantamos un montón de programas diferentes. Un deles, nesta parte interxeracional, está na interacción educativa. A interacción educativa non significa que educamos aos maiores. Non vamos a educar aos maiores. Nós vamos a intervir terapéuticamente cos maiores e a escola educa, e a parte de escola educa aos rapaces. Educamos tamén en valores aos rapaces, ás súas familias e ás familias tamén das persoas maiores que veñen ao centro, non? Por eso este programa basouse na pedagogía Montessori, na que se fan unhas bandexas cunha temática, a temática foi a granxa nese momento, se fan unhas bandexas donde están á altura dos rapaces, poden elexir cal é a bandexa de actividade que queren facer e a realizan coa persoa maior. Que persoa maior? Bueno, o primeiro que fixemos foi preguntarlles ás persoas que veñen ao centro a quen lle apetecía facer esta actividade cos rapaces. Bueno, os que lles apeteceu facela, non é facela e que haxa un terceiro guiando a actividade, non. O que queríamos era que fixeran que a actividade fora guiada pola persoa maior, coa súa dificultade e coa súa habilidade e cos nenos. Sendo a persoa maior volvendo ao seu rol educativo, porque o que se perde moitas veces nos centros de maiores é o rol que teñen as persoas maiores, de sabiduría, de educación, e, bueno, pois se converten en persoas dependentes que non, pois parece que non saben facer nada, non? Entre comillas. Non é sabemos que non é así, pero ás veces sin querelo vamos hacia aí. Bueno, entonces, se formou as persoas maiores que querían facer esta actividade educativa, se formou na actividade educativa e a partir de aí, bueno, pois, os rapaces collían a bandexa e a persoa maior do centro facía de educador ou de educadora dos rapaces. Tanto en actividades máis manipulativas como actividades de lectura, como outras actividades de todo o ámbito cultural e educativo. Na lectura de contos, outro programa que fixemos, os contos para rapaces, neste caso de 0 a 3, bueno, pois, é moi importante a lectura, a iniciación á lectura, xa o sabedes máis que de sobra, para que dende a escola infantil os rapaces e as rapazas vayan tendo coñecemento e gusto pola lectura. Bueno, pois, unha persoa con importante dificultade, como haber tido un ictus, que teña unha hemiplexia que é que media parte do seu corpo non o pode manexar ben, sin embargo ten capacidade de lectura e de fala, pois chega á escola infantil, leo contos aos nenos e o concienzudo profesional di, ah, que ben, jo, funciona. Pero por que funciona? Porque as persoas maiores teñen a suficiente paciencia, a suficiente coñecemento do lenguaxe non verbal, de cando os rapaces necesitan que lle mires para que colla atención, cando non. Bueno, pois funciona moi ben a lectura de contos por parte das persoas maiores aos rapaces. E o fan, o importante é que o contacto non é totalmente, non é restrinxido nese sentido. Isto é unha actividade tamén prepandemia, o vedes que é un contacto moi cercano. Agora se fai con distancias, ata que voltamos outra vez a relación máis intensa individual, non? O espazo de xogos tradicionais tamén é un lugar dentro do centro adaptado tanto para os nenos como para as persoas de outras idades, non? Donde podan disfrutar da actividade que eles elixan, actividade que pois tanto os nenos como as persoas que queiran facela dos maiores a elixan. Non se fan grandes grupos, senón que son 5 ou 6 persoas á vez, entre nenos e maiores. Esta actividade o que complementa é unha labor tamén a través da terapia ocupacional de traballo terapéutico tanto cos maiores como de intervención cos nenos. Na celebración de festas populares, o que primamos é que a persoa maior faga o traslado da cultura e da tradición ás nenas e os nenos do centro e aos nenos e nenos de outros centros. Por exemplo, unha das actividades que se fai cun colexio, o centro está en Ourense, o colexio de Xinzo, que queda lonxe, pois veñen, se fai semanalmente videoconferencia con eles e trimestralmente se fai unha actividade en común, como pode ser o magosto, como pode ser o entroido, diferentes actividades na que a manipulación. Por exemplo, se ven unhas actividades de manipulativas, de manualidades e demais. É moi importante que a persoa que monitoriza realmente esa actividade é a persoa maior e os nenos son os que crean pois esa máscara ou crean ese debuxo de castaña. Nós como profesionais estamos ao lado, somos os que organizamos a actividade, pero non somos os que finalmente estamos facendo a actividade. Son as propias persoas maiores as que lideran a actividade no momento de realizala. Eso é o que provoca un cambio na visión tanto da propia persoa maior como dos nenos na visión de eles con respecto aos maiores. Porque moitas veces os nenos están acostumbrados a persoa moi maior ou persoa con algún tipo de dependencia que sea como unha persoa que sí, nos acompaña, pero non ten capacidade de liderar unha actividade, de decirme como teño que facer isto ou outro, non? De monitorizar unha actividade en sí. Eso previamente ten un traballo tamén para que as persoas do centro coñezan que actividade queremos facer, colaboren na programación das actividades e, sobre todo, isto non se faría si eles non quixeran facelo. Ter en conta a opinión que parece algo como obvio, pois é tamén moi importante en centros de maiores, que a programación esté opinada, esté validada, esté aceptada polas persoas que a van a recibir tamén, non? Bueno, en oficios tradicionais tamén, bueno, pois tamén facemos. Logo no programa psicomotor, que é o último que quería presentarvos, que é acompañamento tanto na gimnasia de maiores con actividades psicomotoras, tanto gruesas como finas dos rapaces. E logo hai moitas máis actividades que vamos facendo, como escritura de cartas en pandemia, claro, pois facer cartas, non todo é digital, senón tamén hai moito analóxico, compartir cartas con outras persoas, escribir, mandaros, bueno, apoio nas actividades. Esa última foto de unha nena pequena tirando do bastón, pois é algo tamén significativo, non? Son esos momentos en que o cambio anímico e de resposta das persoas se dá no centro. Bueno, máis ou menos o... Pois moitas gracias a todos por axustarvos tan ben o tempo. Si nos pasamos 10 minutos é porque empezamos 10 minutos tarde, o sea, non, portástevos moi ben. Bueno, temos a oportunidade de que fagades algunha pregunta, se non, supoño que no café tamén están a vosa disposición, pero si queredes facer algunha pregunta agora para que poidan seguir intervindo. Para Mónica. Sí, un momentiño. Sí, un pouco preguntar, cando falas do colectivo Lemosle, como se orixina ese colectivo e en que momento a Biblioteca do Saviñao intervén ou participa nel, ou se fai, e se hai outras bibliotecas municipais tamén nel. Sí. Grazas. A ver, son 5 centros escolares, 3 institutos, a Escola Oficial de Idiomas de Monforte e 4 bibliotecas municipais. Somos as bibliotecas da Pobra do Brollón, Bóveda, Sober e o Saviñao. A verdade é que as bibliotecas municipais nos xuntamos a posteriori de que se fixera as primeiras reunións, que xa vos comentei que naceu dunha iniciativa das bibliotecas escolares. Non sei se queres algo máis concreto. Sí, a idea xurdiu delas e, desde logo, apuntámonos porque compartimos moitísimos obxectivos, compartimos moitísimo público o que temos que incitar á lectura desde moi temperá a idade e, bueno, as actividades que facemos afórrannos moitísimo traballo a todos, porque, por exemplo, as recomendacións lectoras é algo que todos facíamos pola nosa conta, pero se unificas esforzos, nin tes que buscar tantos catálogos, nin referencias, e cada un aporta unha ou dúas recomendacións, ou 5, ou 20, outro pois agora non ten ningunha cousa que recomendar, e facemos unhas recomendacións pois que inclúen contos infantís, xuvenís, en novelas, ensaio, películas, música, de todo. E, bueno, incluímos tamén a Asociación de Libreiros, porque non é só para ler nas bibliotecas, intentamos ter a maior parte do que recomendamos nos fondos das bibliotecas, pero tamén son recomendacións, unha guía para agasallar cultura. Algunha outra cuestión? Bueno, pois entonces aproveitamos para tomar o café aquí, saindo da biblioteca, enfrente á dereita no edificio Eisman. Tedes a vosa disposición. Moitas gracias a todos. Creo que podemos empezar. Vale, empezamos ya. ¿Sí? Hola, buenos días. Bueno, voy a presentaros la segunda mesa. En primer lugar, tenemos aquí a Juan Sobrino, que es director de la Biblioteca Municipal de Soto del Real desde 2006. Es licenciado en Geografía e Historia y tiene la especialidad de Antropología Americana. Y bueno, además, a lo largo de estos años se ha formado en biblioteconomía y documentación y ha adquirido una amplia experiencia. La Biblioteca de Soto del Real, a lo largo de estos años, ha atesorado unos cuantos premios, entre otros el de noveno Congreso Nacional de Bibliotecas Públicas, el de Iberbibliotecas, el de Biblioteca Pública y Compromiso Social, y también la Medalla al Mérito Penitenciario 2021. Recientemente, seguro que muchos ya lo sabéis, también ha sido incluido en la lista de las 100 personas más influyentes, más creativas, por la lista Forbes. Bueno, y todo esto pues, es gracias a actividades como biblioterapia para mayores, cuentos por teléfono, leyendo con mi mejor amigo o libros que saltan muros, en colaboración con la cárcel de Soto del Real. Dejo a Juan, adelante. Bueno, bos días. En primer lugar, muchas gracias por la invitación a la Consellería de Cultura, Educación y Universidade y Alba Paz por ponerlo tan fácil, y es para mí un honor y un placer estar hoy aquí, en una tierra tan querida para mí, que tengo además la suerte de tener amigos amigas en la profesión aquí gallegas. Y bueno, vamos a empezar con la presentación. Si esto va. No sé. Me parece que no pasa. A ver, ahora nos hemos ido. Bueno, pues yo vengo de Soto del Real, es un pequeño municipio en la Comunidad de Madrid que está situado al norte, a 40 kilómetros, en un entorno privilegiado, al pie de la Sierra de Guadarrama y también pues, muy cerca de una gran urbe, ¿no?, con todos los servicios que da, ¿no? Y todos los proyectos que hacemos están enfocados a la comunidad a la que vamos, a la que estudiamos para hacer los proyectos enfocados a ellos. Entonces, era un pequeño pueblo con 9.000 habitantes, pero sí cuenta con una población mayor muy alta, porque hay 4 residencias, había ahora hay 3, un centro de día, bueno, teníamos un centro penitenciario. Entonces enfocamos un poco los proyectos hacemos todo tipo de proyectos, pero nos enfocamos a población vulnerable, ¿no? Entonces, bueno, aquí hay algunos de los datos de la biblioteca, están todos en 2019, es una biblioteca muy pequeña, solo tenemos 2 personas trabajadoras, ahora mismo contamos con 20.000 fondos, o sea que bueno, que tampoco, y no podemos crecer más, o sea, porque no tenemos más espacio. Y lo que hacemos ahora es que cada vez que recibimos más novedades, pues vamos expurgando y bueno, entonces uno de los retos es crear, hay una ampliación de hacer la biblioteca y intentamos, y el proyecto es hacerlo a través de un laboratorio ciudadano. Aquí hay algunas menciones y sale la foto de Gloria Fuertes. Gloria Fuertes estaba muy vinculada a Soto del Real, pues bueno, hay una historia, ahí la veis en una Vespa, en el transportín de la Vespa lleva unos libros, esta foto está tomada en Soto del Real, y ella tenía una casa aquí porque el amor de su vida, la hispanista Phyllis Betulbull, compró aquí una casa en Soto del Real y, como curiosidad, pues ellos pusieron una de las primeras bibliotecas infantiles ambulantes, se ponían con sus libros los sábados, los fines de semana, en el ayuntamiento de Soto, en una de las ventanas, a prestar libros a los niños y niñas del municipio. Y bueno, eso es un poco el espíritu que nosotros queremos tener en los proyectos que hacemos, ¿no? Hacemos todo tipo de proyectos para todas las edades, en dos direcciones. Por un lado, atraer gente a la biblioteca Y sobre todo nos especializamos en intentar llevar los libros y la cultura fuera de los muros de la biblioteca, ¿no? En ese sentido, pues, bueno, me voy a centrar en los proyectos sociales. Bueno, aquí hay uno de bibliocasitas, que bueno, como nosotros la llamamos bibliocasitas, que son estas casas para el trueque y book crossing, que te permiten hacer muchas actividades que hay por muchos sitios. El proyecto Bibliotubers Soto es un proyecto también de, podemos llamar de extensión bibliotecaria, ¿no?, dedicada a redes sociales, a buscar sobre todo a enganchar a ese colectivo más joven, y bueno, es a través de unos vídeos que ellos, los usuarios y usuarias, nos hacen recomendando libros, y bueno, los editamos y los subimos al canal de YouTube. Luego les ponemos un código QR para que llevan un tejuelo especial para luego cualquier persona que vaya a la biblioteca, cuando vea uno de estos libros, pues acercando cualquier dispositivo, pueda ver el vídeo de otra persona que previamente haya recomendado el libro, ¿no? Aquí tenéis algunas de las actividades, pues bueno, los book face estos para que te genera mucho contenido también para redes sociales. Y bueno, me voy a centrar en los proyectos sociales que tenemos. El primero es Libros que saltan muros, es un proyecto que hacemos en colaboración con el Centro Penitenciario Madrid 5, que está dentro del término municipal de Soto del Real. Nos costó mucho entrar aquí, bueno, como todos los inicios, ¿no?, y la mayoría de proyectos, ¿no? Al principio costó mucho por la propia idiosincrasia de un centro penitenciario y, bueno, que habíamos hecho alguna actividad de forma puntual, sobre todo de dar libros y prestar, pues hacer un carné institucional, pero ya desde 2017 empezamos a tener varios contactos, varias reuniones para crear una colaboración más estrecha entre la biblioteca y el centro penitenciario. Entonces, viendo de las cosas que se podían hacer en esa, pues, que es un poco complejo, pues empezamos, una de las actividades que empezamos fue un club de lectura, un club de lectura mixto, formado por internos del centro penitenciario, personas que acuden al club de lectura convencional de la biblioteca y bueno, pues que generalmente son mujeres de una cierta edad, con otros carácter socioeconómico completamente distinto al que había en los internos. Y es una actividad que ha funcionado muy bien, que ha tenido mucha acogida, lo hacemos bimestral, cada 2 meses, pero bueno, lo vamos haciendo como podemos, pero la que estamos muy contentos y que ha tenido una muy buena acogida, ¿no? Para diferenciarlo, yo lo único que noto, a diferencia de otros clubes de lectura, cualquiera de vosotros que habéis organizado alguno, que lleváis, muchas veces lo difícil es que se respete el turno de palabra, ¿no? En un club de lectura, y porque siempre hay gente que tiende más a hablar que otra, a pisarse las intervenciones, pues en este club de lectura parece mentira, pero hay un respeto absoluto a la opinión de cada uno. Entonces, hasta que no acaba el compañero, no empieza a hablar el siguiente. Y bueno, la verdad es que se crea un diálogo muy fructífero en torno a los libros, pues a través de distintas personas. Hicimos todo tipo de talleres desde el 2018, de animación a la lectura, de poesía, han funcionado muy bien, hemos traído autores y bueno Y ahora seguimos con el club de lectura, llevamos una de esas bibliocasitas también para el trueque, donde recomendamos libros que también han funcionado muy bien, están continuamente sacando libros, como nos dicen que una media de unos 30 libros se meten a la semana en esa bibliocasita y van continuamente moviéndose. Y luego también ahora estamos con otro del proyecto que voy a presentar a continuación, que es el taller Leyendo con mi mejor amigo, que es un taller de perros adiestrados en lectura, que como funcionó también, lo hemos incluido en el resto de proyectos que hacemos en la biblioteca, ¿no? Entonces lo llevamos también al centro penitenciario con internos que son también con personas que tienen algún tipo de enfermedad mental, tienen como ese doble hándicap, ese quizá doble estigma, y la verdad es que es un proyecto que empezamos en junio del 2000, ya una vez que podíamos empezar a hacer actividades presenciales, porque aquí no pudimos hacer nada a lo largo de la pandemia y tuvimos que parar, y ahora hemos retomado cuando ya estaba la población vacunada a partir de marzo o abril del 2021, y hemos seguido con el club de lectura y con este taller. Y ahora estamos con otros proyectos que bueno, Esto se ha vuelto a parar. Sí, no sé por qué no. A ver, ahora. Parece que sí. Y bueno, el siguiente proyecto es Leyendo con mi mejor amigo, que bueno, que hacemos con la Asociación Perros y Letras, que son eso es buscar, lo empezamos a hacer en 2019 con población infantil que tenían algún tipo de discapacidad, un riesgo de exclusión social o simplemente que tuvieran dificultades en lectoescritura. Entonces es buscar el amor a los libros a través del vínculo que se genera entre el lector y el perro, ¿no? Porque son los niños o las personas mayores las que leen al perro y este interactúa con la adiestradora. Como es un proyecto que funcionó tan bien, lo incluimos también, como ya he comentado, en Libros que saltan muros, y también lo incluimos justo en enero de 2020 en Biblioterapia para mayores. Y metimos a los perros en las residencias, en otro proyecto que llevábamos trabajando desde 2013. Y ellas solo habían trabajado, la verdad, que con población infantil, y les dije, ¿por qué no entramos también con mayores? Y la verdad es que la respuesta fue muy positiva, ¿no? Entonces, es un proyecto que seguimos haciendo y lo hacemos en la biblioteca con infantil y bueno, en las residencias también con mayores. Luego, Biblioterapia para mayores, que es el proyecto que llevamos desde 2013, es un proyecto de animación a la lectura pensado para la población mayor que vive en las residencias y también que viven en sus domicilios solos. Se puedo poner, si queréis, el vídeo este un poco por lo menos para que... No sé si lo puedes enganchar. Van por allí los héroes del sábado. Van a intentarlo una vez. Si les hieren hoy, si les hacen daño, van a intentarlo una vez. Soto del Real es un pequeño municipio de la Sierra de Madrid que tiene una población de unos 8.500 habitantes, pero que alberga una notable población mayor al contar con 4 residencias y un centro de mayores a los que pertenecen cerca de 600 personas. Por este motivo decidimos poner en marcha el proyecto Biblioterapia para Mayores, que es un servicio de extensión bibliotecaria organizado por la Biblioteca Municipal de Soto del Real, orientado a uno de los colectivos más vulnerables y desfavorecidos que existe, como es el de las personas mayores y en especial las personas mayores que viven en residencias. Para ello adquirimos una colección de letra grande, libros de lectura fácil, audiolibros, etc. y creamos un carnet institucional para prestar todo este material a los diversos centros del municipio. Los héroes del sábado, ¿dónde están los que pueden parar el mundo solo con mirar? El niño crecerá y entenderá lo que su padre ignora. Además de acercar los libros a las residencias, el proyecto ha ido creciendo a lo largo del tiempo y actualmente organizamos bastantes actividades de animación a la lectura. Entre ellas, una vez al mes vamos a leer voluntarios de la biblioteca a las residencias. Hemos hecho cuentacuentos, recitales poéticos, obras de teatro. Imposible ser neutral sobre un tren en movimiento. Estas calles son distintas, de aquí no se va el invierno. Van por ahí los héroes del sábado. Soñamos este proyecto convencidos de que los libros, la literatura y la lectura nos pueden salvar. 5 años después seguimos pensando de la misma manera. No te olvides de dónde vienes, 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 no te olvides de dónde vienes. Bueno, a ver. Presentación, a ver si... Y bueno, pues explica muy bien lo que es el proyecto. Entonces ahora, del mes de marzo, primer punto, tenemos la aprobación de acta de la sesión anterior, que es el pleno último normal. ¿No, Fernando? De la pandemia, y hemos perdido la... Pues, ¿alguna cosa que hayáis visto? Pero bueno, si no os lo explico. Y entonces, por ejemplo, buenas tardes. Amigos, nada, nosotros no hemos visto nada que reseñar. En ese momento estábamos en las residencias. ¿Alguien más que hacer un poco de alfabetización digital para que las personas mayores se acostumbraran a hacerlo a través de los dispositivos, pero lo seguimos haciendo y la verdad es que funcionó muy bien porque era, claro, en aquella época, a partir de abril del 2020, pues era una ventana que se abría para ellos, ¿no? Y bueno, a través de la lectura de los perros. Este es lo que estaba explicando, que lo hicimos virtual, y luego biblioterapia para mayores, lo que tuvimos que es adaptarlo también, y a partir de mayo de 2020, o sea, en abril, mayo de 2020, lo que hacemos es que las mismas creíamos que el proyecto era más necesario ahora que nunca, pero claro, pues el proceso de aislamiento no se podía ir, pues los mismos voluntarios que antes íbamos ahí a leer, empezamos a hacerlo por teléfono. Ahora mismo hay como unas 30 y pico personas todos los días, de lunes a viernes, leyendo a personas mayores en todas las residencias y también a personas mayores que viven solas y que tienen alguna dificultad de visión y que no pueden leer por sí mismas, ¿no? Y qué es eso? Esta iniciativa se hizo viral, primero salió en medios de comunicación y bueno, y simplemente si acaso, si queréis, podemos poner el vídeo este del telediario que sale aquí en Galicia, no sé, el que está a la izquierda. Sí, ese, que son 2 minutos, no sé cómo voy de tiempo. Sí, vale, pues son, me parece 2 minutos, ¿no? Ya. Bueno, no va, pues nada, no lo ponemos, no sé qué me pasa en Galicia con los vídeos, pues ya me paso en otra presentación virtual y los vídeos aquí no cargan, no sé por qué. Y bueno, pues un poco contaba que es eso, que es una... ahora lo que hacemos es leer, antes íbamos una vez al mes, ahora es todas las semanas, es mucho más... personalizado, se crea leemos en función de los gustos de esa persona. Yo al principio pensaba que iba a ser un servicio como más frío lo del teléfono, pero ha resultado todo lo contrario. Se crea también un vínculo entrañable entre lo que hacemos es que asignar siempre la misma persona que lee a la misma persona mayor. Entonces, de esa forma le va leyendo en función de los gustos que tienen, leemos como unos 20 minutos, media hora, pero bueno, no hay una duración estipulada, generalmente se va a mucho más tiempo, le hemos llamado cuentos por teléfono porque es el guiño al libro de Rodari, pero realmente leemos todo tipo de géneros literarios, pues poesía que funciona muy bien, todo tipo de juegos de lenguaje, de refranes, cuentos, microrelatos, en fin, todo ello adaptado a ellos, ¿no? Y entonces ahora lo que estamos haciendo es que esto era la primera vez que pudimos entrar en las residencias, que es un concierto homenaje que hicimos en julio del 2020, que era la primera vez que se podía entrar en exterior, y ahora lo que entonces hemos tenido, ahora estamos compaginando la lectura de cuentos por teléfono con empezando a ir de forma presencial, ¿no? Fuimos yendo de forma escalonada, ¿no? Inventamos también otra forma que eran las lecturas a través de la valla, que era cuando todavía no se podía entrar, pero sí podías estar, entonces nos acercábamos cuando hacía buen tiempo y a través de la valla de las residencias pues se podía seguir con las lecturas. Y Bueno, nada más, os dejo ahí una definición de lo que es la biblioteca y nada, muchísimas gracias por vuestra atención. Espero que te vaya mejor que a mí. Bueno, gracias, Juan. Pasamos ahora a presentar a Mar García Pérez, que es licenciada en Filología Hispánica y experta en literatura infantil y juvenil. Además, ha colaborado en diversas publicaciones de este ámbito. También ha trabajado en la Casa Museo Emilia Pardo Bazán y en la Unidad de Gestión de la Obra Social de Caixanova. Actualmente es auxiliar de biblioteca en la Biblioteca Pública Municipal Neira Vilas de Vigo y es la responsable del Departamento de Programación de Actividades. Desde 2012 coordina el programa Achegando Culturas, un dispositivo que se puso en funcionamiento en 2012 con la colaboración de la Fundación Secretariado Gitano, con el objetivo de fomentar la lectura, la integración y la diversidad social entre el colectivo gitano. Adelante, Sí. Bueno, moitas gracias por invitar a Biblioteca Neira Vilas con este Achegando Culturas a esta mesa de experiencias. Antes de empezar a falar, quería visionar un vídeo que realizou Foncortizo sobre este programa de Achegando Culturas, donde podemos ver unhas pinceladas de como é o programa. Se queréis, podeis poñer o vídeo. Bueno, pois agora os vou a falar do proxecto. Se me podes poñer as diapositivas. Vale. Bueno, primeiro quero explicaros quen somos. Veño da Biblioteca Neira Vilas, neila traballamos catro persoas, pois Anxo, Noé e Xu, que andan por alí, máis eu, somos un grupo multidisciplinar, colaboramos os catro neste proxecto, dando os diferentes os nosos puntos de vista. A Biblioteca Neira Vilas está situada en Vigo, nun barrio que é o barrio do Calvario, que é un barrio pobre, moi popular, e que temos a sorte de contar con diversidade de entidades ao redor da biblioteca, entidades que traballan ao redor da integración e do social. Entón, eso nos deu unha oportunidade, dende que abriu a biblioteca, a traballar con estas entidades para formar así un barrio e tamén unha cidade máis inclusiva. E unha destas entidades era o Secretariado Xitano, que estaba moi preto da biblioteca. Con ela poñemos en marcha no 2012 este programa de Achegando Culturas, que é un programa de fomento á lectura, de integración e diversidade social. Traballamos para o grupo, os usuarios de Achegando del Secretariado Xitano, Que son, bueno, basicamente son xitanos de diferentes nacionalidades. Hai xitanos españois, hai xitanos portugueses e tamén xitanos romanís, sobre todo. Pero tamén hai esta entidade traballa con outros colectivos de migración ou colectivos en situación de vulnerabilidade. Dentro do secretariado traballamos a través dos seus programas de acción, que son, por exemplo, o Lacho Drom. Lacho Drom significa, é un modo de saúdo que en romaní significa bo camiño. Entón, este programa estaba destinado a xente adulta era un programa de alfabetización. O programa ACAIS e o programa Promociona, que tamén traballamos con eles, son programas dedicados aos rapaces de primaria e de secundaria en torno, pois, a acompañalos nos estudios. E por último está o programa Calí, que Calí significa en romaní muller. Este programa traballa en torno a muller. Con este proxecto pretendemos dúas cousas. Por un lado, que o pobo xitano perda ese medo de vir á biblioteca, que se achegue á biblioteca e que atope na biblioteca un lugar de encontro, de aprendizaxe e tamén un lugar de ocio. Mentres que tamén buscamos que a cidadanía en xeral, nós, a propia biblioteca e os bibliotecarios, perdamos esos prexuizos que temos todos acerca do pobo xitano e que tamén aprendamos sobre a cultura xitana. Bueno, todos, dende hai un par de anos, a biblioteca, bueno, igual que facedes todos vós, traballamos cos obxectivos da Axenda 2030. Dentro deste programa facemos hincapé nestes seis puntos, nestes seis obxectivos, sobre todo, pois, no tema da educación, buscando unha educación equitativa para todos, porque hai que ter en conta que o 36% do pobo xitano non remata ningún tipo de estudios e hai un 9% de analfabetismo. Tamén traballamos na igualdade da muller, porque a situación da muller é doble en discriminación, por un lado por ser xitana e por outro por ser muller. Esto tradúcese en cousas de que este 9% que falábamos sube a un 14%. Bueno, pois tamén outros puntos sobre la situación de desigualdade, sobre todo, por exemplo, nesto da brecha digital, que podedes imaginaros que no colectivo xitano esta brecha é moi considerada. Como se pon en marcha Achegando Culturas? Pois ben, dicíamos que ao redor da biblioteca hai diferentes entidades, entonces, cando abrimos as portas da biblioteca no 2012, pois os traballadores destas entidades veñen á biblioteca, veñen a hacer uso da biblioteca. E notamos que moitas veces viñan a coller préstamos ou facer uso das bibliotecas, pero para os seus propios usuarios. Entón dixemos, bueno, pois aquí hai un campo, hai un oco, hai que traballar en este oco. Entón empezamos a falar con estas entidades e puxemos en marcha, pois, buscando os seus obxectivos e liñas estratégicas, e puxemos en marcha diferentes proxectos, incluído este. Como se desenvolve? Vamos á chicha aí do proxecto. O que facemos son visitas. Primeiro, a primeira visita que facemos sempre cos grupos é unha visita para ensinarlles os recursos da biblioteca, o que eles lles pode interesar, o que lles pode funcionar, e facerlles socios da biblioteca. E logo pasamos a unhas visitas tipo, que teñen unha estructura semellante. O que facemos é buscar un tema, unha temática entre todos, eles de forma participativa, eles escollen tema, e logo collemos unha lectura que sea adaptada ás necesidades de cada grupo, e logo pois poñemos vídeos, obxectos, libros que marquen esta actividade para facela máis atractiva. A primeira que fixemos foi a do conto, foi un achegamento ao xénero do conto, ao xénero do conto. Limos a Casa Tomada de Cortázar. Aquí foi moi divertido ver como despois da lectura fixemos eso, unha charla para ver que as sensacións que lles producía cada un, e foi moi divertido como ver, pois, dependendo da nacionalidade ou do interese de cada un, pois, a cada un lle parecía unha cousa diferente. Había un xitano portugués que tiña claro que esa presencia que iba tomando a casa era unha fantasma. Mentras que había unha xitana rumana que dicía que no, que eso era Drácula, era un vampiro que iba tomando a casa, no? Pois bueno, aí vemos diferentes realidades. Logo, no 2014, fixemos outras visitas que eles escolleron, o personaxe de Chaplin e o personaxe de Lorca. No personaxe de Lorca quixemos escapar deste tópico de Lorca e os xitanos. Entón, tamén queríamos escapar de que fose unha clase de literatura, non queríamos poñernos aí a medir versos nin nada semellante. Entón, fixemos un achegamento a Lorca a través da música. Pois puxemos música como a Silvia Pérez Cruz, a Leonard Cohen, tamén a Luar na Lubre, bueno, diferentes poemas de Lorca. E logo tamén eles pediron o personaxe de Chaplin. Un dato pouco coñecido, bueno, eu non coñecía, é que Chaplin tiña descendencia xitana. Entón, bueno, pois a través deste personaxe podemos, bueno, vimos vídeos, e foi así unha experiencia bonita. No 2015 fixemos unha que foi o amor. E aquí tivemos un desencontro co amor. Resulta que cando empezo a facer a visita, unha das rapazas, a temática fora escollida por eles. E cando comeza a visita, unha das muchachas se pon moi nerviosa e marcha. Di que ese tema non é apropiado e marcha. A mí déixame así un pouco en unha situación un pouco confusa e me explica a monitora, que sempre os acompaña, que ela está de loito. Entón hai que entender que na cultura xitana, e dependendo tamén da súa familia, das circunstancias, non poden ver a televisión, non poden escoitar música e non poden falar de diferentes temas, por exemplo, o tema do amor. Logo tamén fixemos diferentes actividades cos rapaces, como falábamos. No 2017 fixemos, aproveitando que era o centenario de Roald Dahl, unha visita ao entorno a este escritor. Descubrimos que había unha rapaza superfan de Roald Dahl entre as nosas usuarias. E tamén aproveitamos para facer esos chocolates de Wonka, onde lles puxemos unha tarxetiña dourada que tiña premio. No 2016, o Secretariado Xitano elimina o seu proxecto de Lacho Drom, o seu proxecto de adultos, entón pois, nos queda esta pena de non traballar co público adulto. O que facemos é integrar dentro das visitas anuais unha visita fin de festa ao longo do ano, que é unha actividade interxeracional. Invitamos as familias para que vexan o que fan, o que fixeron os seus fillos ao redor do ano, e tamén aproveitamos e facemos unha festa, unha actividade pois, de manipulación, pois eso, de xogos, bueno, unha xornada divertida. Outra parte fundamental deste programa son estas maletas que vedes aquí, que logo se queredes podes achegaros e cotillealas e demais, que é importante por unha cousa. Nós con este proxecto non pretendemos colaborar no proceso de aculturización do pobo xitano, senón todo o contrario. O que queremos é achegarnos á súa cultura e coñecela. Entón, estas maletas funcionan moi ben porque se prestan aos coles, ás universidades, pois, ás entidades que o queran, e a propia Secretariado Xitano o utiliza un montón. Os obxectos que hai aquí os escolleron e os realizaron os propios usuarios do secretariado. Bueno, os quería amosar así un par de cousiñas. A ver se... Para... A ver se non me atopo. Pois dentro destas maletas pois hai, bueno, miniaturas, non temos isto, que é unha coroa que regalan as amigas e as mulleres ás noivas. Ademais veñen todos os obxectos con unha pequena tarxetiña que indica pois por exemplo, neste caso, a canción que se lles canta ás noivas. Logo, esta Z, sabedes o que significa? A Z era, este símbolo era o que lle cosían aos gitanos, Z de cíngaro, nos campos de concentración durante a Segunda Guerra Mundial. Logo, pois, hai obxectos relacionados co traballo tradicional dos xitanos, pois esta cesta, porque eles, o seu traballo de cestería. E logo, por exemplo, esta ferradura que ten, bueno, diferentes significados. Por un lado, o traballo tradicional de ferreiro, o de trashumancia, que eles traballaban, e tamén este é un símbolo que utilizan os xitanos como un elemento de respeto. Entón, o levan os xitanos adultos, aos que eles chaman tíos. Por eso ven tamén a expresión de tío de forma coloquial. Ademais destas maletas e destas visitas, tanto o secretariado xitano como nós colaboramos pois, en diferentes propostas que facemos as dúas entidades, e temos pensado realizar outro tipo de actividades, por exemplo, para incluir a cultura xitana dentro de nuestro programa de actividades, como por exemplo, Un contador xitano dentro de nuestro ciclo de contadores para adultos. Que, por certo, non atopamos ningún contador xitano tradicional, se sabedes algún, se agradece. <laughs> É complicadísimo. Logo, tamén queremos incluír dentro dos obradoiros un obradoiro de caixón de música para os rapaces. Bueno, este programa nace con idea de continuidade, entón, para nós é moi importante avaliar cada parte do programa. Pero, ademais de todos estos ítems, o que a nós nos queda é a parte casi como sentimental, digamos, que nos gusta ver que funciona o proxecto. Por exemplo, podemos ver de forma directa como pois, as rapazas deste grupo veñen a facer os deberes cos seus compañeiros do instituto. Temos unha rapaza xitana que ven habitualmente a facer, bueno, pa usar os ordenadores, a imprimir. Logo hai outro señor que ven a escoitar o sermón, tamén así interesante. E tamén ver como esas actividades lles desperta o gusanillo. Porque despois, por exemplo, da visita de Chaplin, ve unha familia a buscar películas de Charlot, ou despois da visita de la pintura, pediron ao secretariano visitar unha pinacoteca. Para concluir, quería decir que tanto o secretariado como nós nos comprometemos en continuar con este proxecto porque vemos que esas pequenas actividades funcionan de xeito directo. Funcionan para o que pretendíamos, perder esos medos sobre o pobo xitano e coñecer a súa cultura. Unha cultura por e para todos e todas. Moitas gracias. Gracias, Mar. Bueno, les presento ahora a Vicente Rodríguez Justo. Él es licenciado en Administración y Dirección de Empresas, profesor de Informática en el rural, en proyectos del Instituto de la Mujer y responsable de la Biblioteca Pública de Verín junto a Aurora Prieto. Hace 12 años, Aurora y Vicente pusieron en marcha un proyecto de voluntariado cultural para el fomento de la lectura, en el que participan jóvenes y adolescentes, así como niños de 3 a 9 años, y que tiene como objetivo el propio fomento de la lectura y también hacer de la biblioteca algo abierto y participativo. Adelante. Bueno, pois moitísimas gracias a todos e a todas. Agradecer pois que nos convidaran aquí a estas xornadas. E bueno, este é o noso proxecto, vou falar un pouco deste proxecto, do percorrido que tivemos. Titúlase Voluntariado Cultural con rapaces e rapazas pa o fomento da lectura. Ben podía haber un subtítulo que dixera aí leccións de vida aprendidas, pero leccións de vidas que nos deron a nós, como traballadores, estes anos, 12, 13 anos, porque nunca nos poñemos de acordo, non? Eu falo en plural porque foi un proxecto que comezamos a miña compañera Aurora e eu, e cando chegamos á biblioteca fai 15 anos, o edificio estuvera pechado 5, 6 anos, o que nos atopamos foi o fondo enteiro sin informatizar, e o segundo é que a xente perdera o hábito, o costume de acudir á biblioteca. En Verín perdérase completamente. Os nenos, os meniños non sabían o que era aquel edificio. Entonces comenzamos... Perdón. Esta, vale. Vale. Comezamos a facer pequenas actividades, pequeniñas cousas, 2006, 2007 foi cando empezamos a miña compañeira e eu, pa poñervos en contexto, pa que entendades como naceu isto, do voluntariado non é un proxecto que dixemos un día, bueno, vamos a planificar unha actividade con neno, non. Isto foi pura sorte, chamba, como se dice coloquialmente, non? Naquel momento Verín tiña un texido industrial xa en decadencia das cadeas de costura, e había un grupo pequeniño de rapaces e rapazas que viñan á biblioteca e quedaban connosco, estou falando de 3, 4 rapaces, máis rapazas que rapaces, e quedaban connosco ata a hora do peche da biblioteca, que coincidía ca hora da saída das súas nais desas cadeas de costura. Estes rapaces e rapazas, pois, empezábamos a familiaridade, pois, participaban connosco, e pouco a pouco empezamos a darlle un pouco de cancha. Lían os outros nenos, e decatámonos dun detalle. Cuando eles lían, os máis pequeniños, que eran nenos de 3 a 6, 7 anos, prestábanlle máis atención que cuando facíamos nós. Entonces, blanco e en botella, o fixemos moito máis, a súa participación foi cada vez maior, e empezamos a traballar xa un pouquiño en esas datas concretas. Empezábamos moi tímidamente, non? Cando falaba a compañeira, nós, neses anos, en Verín había un proxecto de integración e reforzo dentro do plan xitano de Verín, do Concello de Verín. A Biblioteca de Verín está colindante cos servizos sociais, non? Por eso nós temos unha moi boa relación cos servicios sociais e en eses anos empezamos a traballar, tiñamos moi boa relación cos nenos e nenas xitanas, aprendemos un montón deles. Facíamos actividades conxuntas constantemente, bueno, constantemente nas poucas que íbamos facendo naqueles anos, non? E fomos aprendendo un pouco todos de todos. Todos os proxectos, creo que eso xa é sabido, non se fan dun día pa outro e leva anos, non? Nos, isto foi o noso comezo alí no 2008, e ao finais dese ano, principios do 2009, ocurriúsenos unha cousa que, bueno, era manida, era moi coñecida en moitas bibliotecas, Verín non a tiña, porque non tiña nin biblioteca prácticamente. E decidimos crear a bibliopiscina, co aliciente de involucrar os nosos rapaces e rapazas. Eles son voluntarios, pero non van a traballar de per se, non van a facer o noso traballo, obviamente, pero sí que nos serviu como enganche para outros rapaces, para que viran a biblioteca, que a relacionaran con algo máis ameno, con algo máis cercano, non? Foi todo un éxito. A cidadanía recibiuno cun éxito, o público Verín, claro, somos a raya, Portugal ao lado, entonces tiñamos moito usuario portugués, o éxito, pois pa cidadanía estaba nos números, estaba na gran utilización do servizo. Para nós o éxito, e esta é outra lección de vida que nos levamos, foi a actitude e a responsabilidade destes rapaces. Estou falando de nenos e nenas de 10 a 14, 15 anos que tería o maior nese momento. A responsabilidade. Eles eran capaces, nos dividíamos a semana por traballo, cada día asignábamos un día de traballo, e eles, se non podían vir, cambiaban os turnos. Era algo alucinante, o sea, de verdad, son leccións de vida que levamos a miña compañeira Aurora e eu, aprendidas desde eses anos. Bueno, con esto chegamos ao final do brao, chegou setembro, e saiu unha pregunta, eles mismos nos fixeron unhas preguntas. E é, que facemos agora? Bueno, entonces o que estaba claro, eles querían seguir colaborando coa súa biblioteca. O que fixemos foi facelos máis partícipes nas actividades de contacontos e manualidades que facemos a partir dese momento xa regularmente na biblioteca. Ese xa foi o pistoletazo de saída, no? A partir de aí, casi todos os venres do ano lectivo temos na biblioteca de Verín contacontos e manualidades de duración dunha hora e media con nenos e nenas de 3 a 9 anos, donde participan os nosos nenos e non queremos nin os pais nin as nais. Esos nos sobran, nos quedamos cos nenos. Entón, empezamos xa a traballar con isto. Ese hábito que non existía, a partir dese ano 2009, 10, 11, aí xa a vida colleu vida. A biblioteca colleu vida. Foi unha constante entre semana, todos os días a biblioteca estaba chea e os venres era a festa. Unha auténtica festa, cando vos digo que había unha festa que tiñamos que pechar outras salas porque os estudiantes se nos queixaban. Entonces, era esto. Que ocurriu logo? Pois outra lección de vida aprendida. Estes rapaces e rapazas, estes meniños que viñan á biblioteca, dixeron, eu quero ser voluntario. Daquela primeira xeración que tiñamos, apareceu unha segunda. Vale? Estas fotos, eu emociónome ao vela porque significan moito, non? Teñen moito sentimento. Na imaxen grande, Unha das nosas voluntarias máis veteranas, ou a máis veterana, ten no seu colo a unha meniña pequena. Vale? É unha rapaza que acude a escoitar un contaconto da manualidade. Pero na outra imaxe xa cambiou o rol. Esa nena xa non é unha nena que acude a escoitar un conto, non. Xa é unha voluntaria que ten no seu colo a outra nena. Vale? Ese é a leccións de vida que levamos tido durante estes anos e de actividades e cousas feitas pois durante estes anos, pois non vos podo contar, é dicir, moitísimas actividades. Noites de biblioteca cos voluntarios, noites de facer de todo na biblioteca, actividades de ir a contar, a celebrar as letras galegas a Portugal, cos voluntarios, ir a Portugal. Vos sabedes o que significa cruzar a raya? Pois solicitar toda unha serie de permisos administrativos á policía local, porque levas menores, coches particulares, claro. E non hai que ir a contar un contaconto á biblioteca de Chaves, que é outro municipio grande que está ao carón de Verín. No, no, hai que ir a facelo a un pobo afastado, claro. E fomos alá. Bueno, a experiencia son leccións de vida que nos levamos, de verdade. Para nós, temos máis cousas na biblioteca, podíamos falar do fondo, podíamos falar de mil cousas, pero, sin lugar a dúbida, isto é o que nos emociona, de verdade. Aí tedes a nosa web, todas as redes sociais, e queríame despedir cun vídeo sobre voluntariado. De feito, unha das realizadoras está aquí, chámase Noelia, e fixeron durante este verao. Así que, si por favor podedes lanzar, é un vídeo que sustituía a outro antigo que tiñamos, pero que, bueno, que nos pareceu o momento de cambialo. Nada máis, moitísimas grazas. Hola, soy Lara, tengo 11 años y desde hace 2 años soy voluntaria de la biblioteca de Verín. Hola, yo soy esa Lara, solo que ahora tengo 18 años y llevo 9 años siendo voluntaria de la biblioteca de Verín. En esta biblioteca hay préstamo de libros, salas de estudio, una hemeroteca, pero lo que la hace única es su proyecto de voluntariado. Gracias a este proyecto, que comenzó hace más de una década, la biblioteca se ha convertido en el eje cultural de esta comarca. Las actividades estrellas de este proyecto son las manualidades y cuentacuentos para niños y niñas de 3 a 9 años todos los viernes. Y en los meses de verano tenemos la bibliopiscina. En las bibliopiscinas montamos un stand en las piscinas municipales de Verín. Allí tenemos juegos, libros y revistas en 3 idiomas, gallego, castellano y portugués. Prestamos un libro a cambio de una prenda, así de fácil. También tenemos otras actividades dentro del proyecto, como por ejemplo cuando fuimos al pueblo de Portugal, cima da vila de Castiñeira, hicimos actividades, cuentos, los niños estaban felices y nosotros también. Mis actividades favoritas fueron los teatros. Perdoa por non haberte feito caso. Debínte escoitar. Una de mis actividades favoritas es la bibliorrúa. Cogemos los libros y los llevamos a la calle. Es otra forma de acercar la lectura a las personas, sobre todo a las más jóvenes. Por eso mismo, la mayoría de los voluntarios y voluntarias tenemos entre 10 y 26 años. Y al final, después de tantos años, nos hemos convertido en una pequeña familia. Muchos hemos crecido siendo parte del voluntariado y seguimos siéndolo incluso a distancia. Yo, por mi parte, llevo aquí desde la primera actividad de todas. Yo, por ejemplo, estoy empezando mi primer año como voluntaria y estoy muy emocionada. Si quieres saber más sobre nuestro proyecto estrella, te invito a que te pases por las redes sociales de la biblioteca y por su página web. ¡Te esperamos! Gracias, Vicente. Paso ahora a presentar a Santiago González Avión. Santiago es sociólogo y tiene una dilatada experiencia en el ámbito de los proyectos de inclusión social e integración e interculturalidad. De hecho, desde 1984 ha desarrollado proyectos en Cáritas Diocesana de Tui Vigo y también fue director de la Fundación Secretariado Gitano. Desde 2012 impulsa y dirige la Asociación Diversidades Acolle. Es una asociación sin ánimo, una organización social sin ánimo de lucro, que tiene como objetivo fomentar los derechos y oportunidades de las personas migrantes y de las minorías étnicas. Uno de sus programas más importantes en este sentido es el programa BROS, cuyo objetivo es prevenir el abandono escolar temprano entre jóvenes inmigrantes. Dentro de este programa BROS hay un proyecto llamado B-Team, que lo que hace es procurar esa inserción empleando visitas a museos, bibliotecas, y de modo que estos jóvenes migrantes se integren también en estas instalaciones y hagan un uso continuado de las mismas. Bueno, bo día ou boa tarde casi. Cando Alba me propuxo facer esta intervención, a verdade é que non sabía moi ben si decir que sí ou que non. Porque que vou decir eu aquí, pobre de min? Isto nos capítulos, na retórica clásica era o primeiro que había que decir nunha intervención. O que aquí fala non ten suficiente coñecemento tal, tal. Bueno, pois empezo dicindo que pintaba eu aquí. Só que reflexionei sobre a proposta de vir falar e dixen, bueno, se callar, se cadra, é útil que veña e fale, porque así penso para min, e o que pense para min, pode que sexa útil tamén para o resto, sobre todo nun diálogo que pode ser fecundo entre as organizacións sociais sin ánimo de lucro e o mundo das bibliotecas, non? Entón, simplemente quería traer tres flashes sobre esta cuestión. O primeiro flash é contarvos cal é o meu trasfondo. Cando eu penso nunha biblioteca, non só é que pense, teño as miñas imaxes de rapaz dunha das bibliotecas. Eu de pequeno, eu son de Mondariz, mandáronme po seminario de Tui, que era donde mandaban os que iban a estudiar naquel tempo, non? Entón, a miña imaxe de biblioteca era aquel lugar solemne do seminario de Tui no que había, por exemplo, media ducia de incunables, as obras completas de Tomás de Vitoria, nuns tomos que facía falta un home para movelos, cada un dos tomos, ou a revista La Integridade de Tui, coas súas tempadas do século XIX, de principio do século XX, que facían falta dous homes para mover cada un dos tomos encuadernados daquilo. Entón, para min unha biblioteca claramente un templo do saber, porque esa era a miña experiencia de rapaz. Pero tamén había a biblioteca de Mondariz, que actualmente é Biblioteca Xoan Xosé Pérez Lavaca, que alí íbamos a rapazada a buscar os contos, os álbumes ilustrados de Asterix, de Lucky Luke, Lin Tintín enteiro grazas á Biblioteca Pública de Mondariz. E ademais, ao redor da biblioteca consultábamos revistas, pois a revista Tiempo, os máis de esquerdas de todo da parroquia consultaban Vida Nueva, que era unha publicación eclesiástica que aínda se sigue publicando, pero sei que atraía cousas que eran moi polémicas, e entón había que lelo. E entón, por que conto isto? Porque para min como persoa as bibliotecas foron algo importante e creo que moi importante cando falamos de exclusión social combinar o aspecto de a biblioteca como templo do saber e a biblioteca como lugar vital de creación de inquedanzas e de creación de oportunidades culturais. Entón, fixemos unha pequena colaboración coa Biblioteca Neira Vilas de Vigo cando estaban facendo o Estoxo Xitano, porque nós estábamos a facer unha exposición no curso 2012-13, xusto cando lanzamos a Asociación Diversidades Acolle, estábamos a facer un proxecto co CPI Toural de Vilaboa, na que, por unha parte, recollíamos a tradición oral dos xitanos, incluso dos xitanos canasteros, que lle din eles, os xitanos que facían cestos, basicamente coa tradición centenaria deles de elaboración dos cestos, pois, por certo, moi parecida dos cesteiros de Mondariz, non despreciando, por outra parte, recollíamos aquela tradición escrita que hai sobre xitanos, desde libros de gran formato con fotografías, relatos sobre xitanos, hasta libros de pequeno formato como os contos xitanos publicados por Positivas, que é un achegamento desde a cultura galega á cultura xitana, por certo, ben interesante. Entón, como estábamos nesa aventura, recollemos toda unha serie de elementos etnográficos relativos á boda, relativos ao loito, que nos achegaban as propias persoas xitanas. E nos pareceu moi interesante esta colaboración e esta reflexión que fixemos conxuntamente para o estoxo, porque xustamente conxugaba a idea de achegar a cultura a un colectivo especialmente vulnerable e, de algunha maneira, potenciar que ese colectivo, por unha parte, tuvese a súa propia palabra que decir sobre a súa propia vida. Estes somos nós, estes son os nosos obxectos, as nosas habilidades, e, por outra parte, achegarlles a pero tamén hai unha tradición escrita relativa ao mundo xitano que está ben arraigada con culturas moito máis letradas e que pode que a ignorancia ao que se someteu tamén aos propios xitanos e a propia exclusión social teñan moito que ver con este aspecto. Nós, como asociación, a partir de 2015, os proxectos migratorios dos xitanos romaneses cambiaron radicalmente e centrámonos moito máis noutros colectivos de inmigración e no ámbito específico dos solicitantes de protección internacional, ademais dos inmigrantes. E entón, a partir de aí, a noso achegamento á biblioteca foi moito máis de temos que achegar ás persoas migrantes ao propio contexto da cidade, unha cidade que cando chegan non coñecen, un ámbito descoñecido. Entón, no noso proxecto para mulleres Donas da Cidade, era un proxecto de empoderamento é un proxecto de empoderamento de mulleres que o que pretende é xustamente que as mulleres coñezan, aprecien e enraícen con aquelas oportunidades culturais que ofrece a propia cidade. Entón, todos os anos, cando se fai a Reconquista de Vigo, póñense as portas, faise todo folclorada, e nós aproveitamos ese momento para facer un percorrido coas mulleres pola zona de Vella de Vigo e especificamente para visitar a biblioteca Juan Campañel e para visitar tamén o lugar donde se publicou a primeira edición de Cantares Gallegos, que ademais están a 200 metros e moitas veces os propios vigueses é algo que non coñecen. Empoderar e achegar a nosa cultura ás distintas culturas que estamos traballando en grupos de mulleres con esta intención. E xusto antes da pandemia, xusto antes do confinamento, empezamos a facer isto mesmo na actividade de verán cos rapaces. Visitamos distintas instalacións culturais da cidade, algunhas impresionanlles moito, bueno, como pode ser a Salina, que ademais está moi perto da nosa sede, non? E un dos puntos importantes para nós é a biblioteca. E agora chega o terceiro momento da miña exposición. Vale, pero chegou a pandemia, tuvemos que retirar parte das actividades presenciais. Houbo un tremendo reto de illamento social. Cal é o momento que estamos a vivir? Eu quero retomar o fío conductor e casi terminar con isto, do que decía Antonio ao principio das mesas redondas, de a importancia de involucrar a comunidade e sermos comunidade. Para nós, cos adolescentes, concretamente, o maior reto é que os adolescentes pasaban o confinamento. Cantos menos oportunidades socioculturais e menos enraizamento na propia comunidade, na propia sociedade de acollida, máis tendían a estar metidos na cama hasta pasadas as 3 da tarde, hasta as 4 da tarde, levantarse para comer algo e volver e engancharse ás redes sociais, pero, curiosamente, cunha fenda digital tremenda en relación cos seus compañeiros que tiñan acceso a ordenadores personais, que accedían sin problemas ás aulas virtuais, que tiñan unha serie de oportunidades e capacidades. Entón, que tuvemos que facer? Relacionalos, por unha parte, cos seus centros educativos e de forma específica tamén por determinados traballos e determinadas cuestións coas bibliotecas escolares, pero vimos que as bibliotecas escolares en cousas non eran suficientes. Había que intentar que se vinculasen coas bibliotecas públicas como unha fonte de recursos. Quédome aí. É dicir, por que me quedo aí? Porque eu non vou decir que fomos capaces de É mentira. Este é o reto. E gustaríame terminar o meu relatorio simplemente con que visualicedes este reto. O reto noso como organizacións sociais é convidar os rapaces, as mulleres, os colectivos vulnerables a participar da cultura que temos como cultura pública a dispor a través das bibliotecas como elemento de dinamización social e cultural e como elemento de pertenza, e a vosa responsabilidade, se acaso, como bibliotecas públicas, é acoller tamén ese reto como parte do reto do voso traballo no día a día. Gracias. Gracias, Santiago. Gracias a los cuatro, además por ceñiros también a los tiempos. Abrimos ahora un turno de preguntas. No, no hay ninguna pregunta. Bueno, yo querría aprovechar únicamente para plantear una pequeña pregunta. ¿En qué medida habéis notado que la pandemia ha incidido? ¿Cómo habéis podido retomar todas estas actividades? ¿Cómo han sido reacogidas una vez se ha ido reanudando la normalidad? Bueno, pues en nuestro caso, pues poco a poco, ¿no? Ha habido que haber otro aprendizaje, volver a empezar, porque mucha gente estaba fuera, la habías perdido con todas las actividades que estabas haciendo, y es como una vuelta a empezar, porque bueno, aunque has hecho cosas, te has cambiado al virtual, has intentado hacer lo que has podido y tal, pero esa labor de enganche, pues es como dices, pero esto ya lo tenía ganado, ya, ¿sabes? Y es como el volver a empezar y luego la enseñanza también de intentar cosas que te han venido bien, que te han servido para aprender, que no habías valorado, que coger herramientas que no habías pensado en ellas y que puedes utilizar y que puedes mantener a partir de la pandemia, ¿no? En mi caso yo creo que puede ser algo así. No noso caso pois foi un parón, porque como as visitas principalmente son eso, visitas presenciais e non podíamos facelas na biblioteca, pois foi un parón. Intentábamos manter esa relación, ese apoio, esa colaboración entre entidades, pero era complicado. Entón, este ano, comenzar as visitas e comenzar incluindo as mulleres, que era un programa que empezou este ano, foi unha alegría volver a ver esas caras e volver a ter estas visitas e poñer outra vez en marcha el proxecto que tiñamos aí. No queríamos continuar e facíamos todo o esforzo, pero eso, foi un parón, como en moitas cousas que tivemos na biblioteca. Por aquí, non sei se queréis comentar algo. Ah, perdón, é que seguía tomando notas de na pandemia, home, pois desde logo foi o medo, non? Eu creo que todo o mundo estuvemos mortos de medo, pero sí que decímolo, bueno, ao principio cos nosos rapaces, de casi o decíamos así de broma, vivía, Dios salve a YouTube, non? Como se dice, non? Entonces, recurrimos a eles, non podíamos deixar todos estes tempos de traballo cun parón aí. Entón, tiramos dos rapaces. Dos nosos voluntarios preparábamos algunhas lecturas e lanzábamos en falso directo, porque era un falso directo realmente, os venres á mesma hora, ás 6 da tarde, para que os cativos estuveran todos. Entonces estábamos durante toda a semana quentando aí nas redes e dicíndolle, bueno, pois este venres vamos a ter. Eso foi o primer comenzo. Como xa víamos que o 2021 pois viña como viña, co peche xa directamente nos primeiros meses, xaneiro, febreiro, tuvemos que estar pechados. O que se nos ocurriu foi decir, bueno, vamos a mudar o pensamento, intentaremos seguir na medida posible co contacontos, pero esas outras actividades que tiñamos paralelas da biblioteca, que eran as conferencias, exposicións e cosas, esas conferencias con autores que temos así regularmente, vamos a dirixilas aos centros de ensino, no? Que eles sí que van a estar aí e pódelle ser utilidade. Entonces, buscamos autores de referencia nos que eles tuveran relación nos libros de lectura recomendada que teñen normalmente. E fomos tirando, facendo por aí, hasta que chegou o brao e podemos empezar a facer algunhas actividades xa fora da biblioteca. Este venres pasado, por fin, celebramos o Día da Biblioteca cos rapaces. Entonces, pois, é unha volta, é unha alegría, pero pouco a pouco, é dicir, a cousa temos que ir entendendo así. Santiago, bueno, tú ya has hecho varias pinceladas a lo largo de tu comunicación, pero bueno, igual quieres añadir algo más. Sí, honestamente, a ver, para nós era moi importante volver ao presencial. Como nós somos un servicio social, foi doado volver ao presencial, doado, unha forma de falar, sí. Pero foi relativamente doado volver ao presencial. O que pasa é que neste aspecto que contaba de relación coa biblioteca, pois a visita á biblioteca era aquí está a biblioteca. Claro. Por outra parte, sabendo que non é quedarse fora. O reto é poder entrar. Por iso decía que máis que vir presentar a miña solución, viña a presentar o meu reto, non? Porque consiste soluciones. Vale, muy bien. Pues no sé si no hay ninguna pregunta más. Pues damos paso ya a los premios. Venga. Moi bos días a todos e a todas. Imos comezar xa esta parte final da xornada de bibliotecas públicas, destas terceiras xornadas de bibliotecas públicas, coa parte que corresponde, ademais de darlle remate a estas xornadas, coa entrega do Premio Innovación Bibliotecaria deste ano, que é a cuarta edición do Premio Innovación Bibliotecaria, e voulle dar a palabra para ler a acta do xurado e, polo tanto, para darlle a difusión a este premio a Cristina Rubal, a súa directora xeral de Bibliotecas. Gracias, Anxo. Vou ler solamente da acta o fallo e as consideracións que fai o xurado a valoración do proxecto premiado. É dun proxecto que ten unha mención especial. Antes nada, quería comentarvos que se presentaron os sete proxectos. No rural tamén nos gusta ler, da Biblioteca Pública Municipal de Bande, a Biblio na Rede, da Rede de Bibliotecas Municipais de Carballo, Rescatando a Biblioteca Municipal de Porriño, da Biblioteca Municipal de Porriño, unha biblioteca para Xela, da Biblioteca Pública Municipal Xela Arias de Chapela, en Redondela, Viaxa coa lectura da man do voluntariado do Corpo Europeo de Solidaridade, PFL Ribeiro, da Biblioteca Pública Municipal de Ribadavia, Bibliofogar, da Biblioteca Pública Municipal de Soutomayor, e Voluntariado Cultural na Biblioteca Pública Municipal de Verín, que un pouco xa que escoitamos hoxe aquí a Vicente. E paso a lervos o fallo, que dice así: A comisión de avaliación, logo da valoración individual de cada unha das memorias presentadas e tras obter a maior puntuación de entre todos os proxectos avaliados, acorda propoñer a concesión do Premio á Innovación Bibliotecaria de Galicia 2021-2021 ao proxecto Unha biblioteca para Xela, Biblioteca Municipal Xela Arias de Chapela Redondela. A Comisión destaca o valor deste proxecto pola oportunidade de propoñer unha programación de difusión da obra e da figura da escritora Xela Arias, homenaxeada este ano nas Letras Galegas, ao tempo que se dá a coñecer a Biblioteca Pública Municipal de Redondela que leva o seu nome. Utilizando a radio como base, os medios audiovisuais e as redes sociais, a biblioteca desenvolveu un proxecto innovador que posibilita un maior alcance e repercusión social das actividades desenvolvidas. Valórase a capacidade para coordinar un proxecto moi completo, coherente e ambicioso, ben executado, que implica a distintos sectores sociais, culturais e empresariais, mesmo á familia da homenaxeada. Cómpre destacar a importante repercusión que tivo na poboación, o seu impacto no uso bibliotecario e na difusión aos medios. Non se pode deixar de resaltar tamén a impecable e completa presentación do proxecto. En definitiva, é un proxecto que conxuga innovación e excelencia na súa concepción, nos recursos innovadores utilizados e no esforzo da súa difusión. Para finalizar, a Comisión de Valoración do Premio á Innovación Bibliotecaria de Galicia 2021 quere facer unha mención especial ao proxecto presentado pola Biblioteca Pública Municipal de Ribadavia, Viaxa coa lectura da man do voluntariado do Corpo Europeo de Solidaridade, polo inmenso traballo, esforzo, dedicación e profesionalidade da bibliotecaria, que cos recursos ao seu alcance conseguiu elaborar un proxecto orixinal e moi atractivo cun obxectivo claro de fomentar a lectura e a curiosidade, creando materiais e recursos novos, coherentes e moi atractivos, establecendo complicidades con colectivos e institucións diferentes e achegándose a toda a comarca. Moitas gracias e felicidades aos premiados e a mención especial. Ben, e para recibir o premio van subir agora a concelleira de Cultura do Concello de Redondela, Iria Vilaboa, e as bibliotecarias María Elena e María Xosé. Sí. Bueno, grazas a todos e a todas. Vou ser breve, non quero tampouco aburrirvos moito, pero unha pequena explicación da memoria, solo que por adiantarvos un poquiño. Xa no ano 2018, o Concello de Redondela convidou a cidadanía a participar na elección do nome da nosa axencia de lectura, resultando vencedor o escollido polo IES Chapela, co que pretendían homenaxear a que fora a súa mestra, a escritora, poeta, traductora e editora Xela Arias. Nese momento, os esforzos dos responsables das nosas bibliotecas por atraer os novos usuarios e usuarias non se sentían recompensados. Por iso, en canto a Real Academia da Galega anunciou a homenaxeada das letras galegas do ano 2021 Xela Arias, todo o equipo se aferrou á oportunidade de convertela na mellor embaixadora e de agradecerllo dando a coñecer a súa figura e obra. Este proxecto, ata o de agora, o máis especial e o que maior esforzo requiriu polas circunstancias que a todos nos tocou vivir, tratou de innovar nos medios utilizados para conmemorar a tradicional celebración das letras galegas, evitando reunir as persoas de xeito físico, pero sen mermar a intensidade do mesmo. Todo este traballo non sería posible sen a dedicación, o compromiso e a implicación de persoas como Ana Faccini, coordinadora e narradora do programa radiofónico Xela a Diario, que sen ela non tería a transcendencia e a calidade que acadou. Ana Prieto, directora nese momento de Radio Redondela, quen sufriu o incremento do seu traballo con esta programación especial. Don Manuel Bragado, anterior director da editorial Xerais, Raquel Queizás, Chus Nogueiras, a familia de Xela Arias, a todos e a todas, a moitos e moitas máis que tería que nomear, pero sobre todo ao persoal das bibliotecas municipais de Redondela, María Xosé Villar, María Elena Becerra e José Ángel Reboredo, porque sen o voso traballo e sen a vosa vocación e vontade, este premio e os moitos que quedan por vir non serían posible. Así que moitas gracias a todos e todas. Bueno, pois, se me permitides, imos darlle xa entón remate a este acto, cunhas palabras miñas moi breves para poder xa ir rematando, ir pechando. Por suposto, cos parabéns ao Concello de Redondela, á concelleira, ás bibliotecarias que estades aquí, por este proxecto que a xuízo do xurado pois mereceu este cuarto premio de innovación bibliotecaria, que como acabamos de escoitar da voz da concelleira e antes da subdirectora xeral, pois é un proxecto vinculado coa persoa que en este ano a Real Academia Galega dedicou ás letras galegas, a Xela Arias, polo tanto un proxecto arredor dunha figura das nosas letras, como digo, homenaxeada este ano, así que pois moitos parabéns por este recoñecemento. É a cuarta edición, o ano pasado, a pesar da situación, decidimos facer o premio porque había proxectos presentados, foi o Concello de Bóveda en Lugo, así que pasamos do ano pasado de Bóveda pois, a este ano a Redondela, non? Así que permitidme unhas palabras moi breves, primeiro para agradecervos que esteades aquí, as persoas que viñestes presencialmente, tamén as persoas que nos están seguindo a través do streaming. Incorporamos este ano o streaming, supoño que vai quedar xa pra sempre, porque ao final hai profesionais do ámbito das bibliotecas públicas e persoas interesadas neste encontro que van preferir seguramente durante algún tempo pois seguilo a través do vídeo e a través da distancia. Pero bueno, as persoas que viñestes aquí, quero agradecérvolo especialmente porque ao final estamos en tempos de aínda dificultade de estarmos xuntos, a pesar de que agora mesmo as restriccións xa cambiaron radicalmente, estamos xa nunha situación de certa normalidade e dá gusto ver os asentos, as butacas dun auditorio como este, pois como está neste momento. Como sabedes e como vistes, o tema deste ano decidimos centralo no ámbito da biblioteca social, tendo en conta a amplitude que significa este monográfico, digamos, esta liña argumental da xornada de hoxe, e nese sentido quero darvos tamén as grazas aos relatores, ás persoas que viñestes do ámbito das bibliotecas e de outros ámbitos que teñen que ver coas bibliotecas, co traballo das bibliotecas públicas, pra darlle forma ao contido desta xornada, desta terceira xornada. Como vedes, é unha xornada que ten un tamaño reducido, quixemos volver á normalidade, pero sen pasarnos, agardamos que se todo vai ben, como agardamos que sexa, pois que o ano que vén xa poidamos ter un formato semellante ao que fixemos nas dúas xornadas anteriores, de día completo. Bueno, pouco máis. Estamos, como tamén podes ver pola escenografía do escenario, pola escenografía deste auditorio Neira Vilas, estamos celebrando o 10º aniversario da Biblioteca de Galicia. Inauguramos mañá esa exposición que está aí fora na antesala deste auditorio, esa exposición que de alguna forma vai dar un repaso visual do que foron estes 10 anos de existencia da Biblioteca de Galicia como proxecto. autónomo, como proxecto con nome e apelidos, como cabeceira do sistema de bibliotecas públicas de Galicia. Obviamente convidámosvos, se non o fixestes, a poder ver esa exposición, como digo, a partir de mañá queda xa inaugurada a todos os efectos. E aproveito tamén para comentarvos que, precisamente no marco desta celebración do 10º aniversario da Biblioteca de Galicia, imos realizar a finais de ano, concretamente os días 17, tiña anotado por aquí, 16 e 17 de decembro, unha xornada sobre as bibliotecas semellantes á Biblioteca de Galicia a nivel de todo o Estado. Por lo tanto, unhas xornadas, 2 días, con persoas que van vir da Biblioteca Nacional de España, doutras bibliotecas autonómicas, por suposto tamén da Biblioteca de Galicia. E entón, bueno, estaredes, xa vos chegará a información destas xornadas, que tamén proxectaremos a través do vídeo, no caso de que queirades velo desde os vosos lugares, pero tamén que queremos convidarvos a participar e se podedes vir, que veñades eses 2 días, 16 e 17 de decembro, para esta xornada que eu creo que vai ser unha xornada moi interesante para ver o que se están facendo noutros lugares e que, como sempre, nese tipo de procesos pois hai seguramente moitos fíos, moitos elementos, moitos temas que poden ser tamén de interese á hora de incorporar actividades, liñas de actuación ou liñas de reflexión nos vosos centros de traballo, non? E con isto xa remato, quero darlle tamén as grazas e os parabéns polo traballo ao equipo da Subdirección Xeral de Bibliotecas de aquí, da Secretaría Xeral de Cultura, da Xunta de Galicia, pola preparación destas xornadas. Sempre un traballo complicado cando non se está en situación de normalidade, a que situación que, como digo, espero que xa esteamos a punto de aproximarnos, polo menos unha realidade coa que temos agora, que seguramente vai tardar tempo en cambiar. Así que remato eso. Moitas grazas, grazas por virdes aquí, grazas ás persoas que nos seguiron a través do streaming, e se non antes, pois evidentemente o ano que vén, o ano 22, agardamos xa nun formato normal, agardamos vervos outra vez pois nas que serán daquela as cuartas xornadas de Bibliotecas Públicas de Galicia. Grazas.